Aquí comeza Afiando a Agulla. Boa noite, señoras e señores, son casi as 10 menos 10 da noite aquí en rigorosísimo directo no Afiando a Agulla, un programa que seguides a través de Nos TV na TDT e a través de www.irmandade.tv. Último día da semana, Sara, contanos en que vai consistir o programa de hoxe. Pois o programa de hoxe vai consistir na entrevista ao portavoz da Alternativa Galega de Esquerdas, a Xosé Manuel Beiras, e na segunda parte falaremos do futuro do medio rural galego. Hai futuro, non hai futuro e por onde pasan esas claves? Pois para analizar e bater estas cuestións con nós, atópase na mesa de hoxe Antón Bamonde. Boas noites, Antón. Boas noites. Olalla Rodil, boas noites, Olalla. Boa noite. Na entrevista, Xosé Manuel Beiras. Moi boas, como os vai? Boa noite. Moitas gracias. Supoño que andades ben. Ben, Sobrevivides. Ben, sí, Bueno. sí. Un gran cambio este, non? Respecto ao plató anterior no que estiveras, al arriba, no polígono. Sí, isto está moi confortable. A ver se vos ides aburguesar. Cuidado. E para completar a mesa tamén está con nós Carme Acuña, Hola, que do tal? PSDG, boa noite. Hola, boa noite. Estrease con nós hoxe Darío Domínguez. Encantado e agradecido pola invitación. Nós tamén de que esteses aquí, Darío. Bueno, pois estes son os nosos convidados, o noso entrevistado. Sara, perfil de Xosé Manuel Beiras. Pois se algún apelativo pode definir a Xosé Manuel Beiras a nivel persoal é o de intelectual. Licenciado en Dereito e Ciencias Económicas, a súa formación académica completa na estudios en Lingua e Literatura Francesa na Sorbona e Economía na London School of Economics e o Institut de Sciences Économiques Appliquées de París. Un currículum dificilmente resumible en xeral. Carismático, extravagante e reverso de Fraga Iribarne son apelativos que ninguén pode negarlle. Entrou en política en 1963 coa fundación na clandestinidade do Partido Socialista Galego, do PSG, e xa non marchou. Fixo amagos de abandonar en algunhas ocasións e permaneceu nun segundo plano da vida política dende que deixou de ser deputado autonómico do Bloque Nacionalista Galego no 2005. Cando ninguén o esperaba, volveu postularse como candidato á Xunta de Galicia 11 anos despois das súas últimas eleccións. Nesta ocasión, a fronte da Alternativa Galega de Esquerda, de AGE, a coalición entre a Nova e Esquerda Unida foi o que o meteu no Parlamento. Na década dos 90 escenificou o fulgurante ascenso do nacionalismo ata convertelo na segunda forza máis votada en Galicia, pero no 2005 viñeron horas máis baixas. Dimitiu como portavoz nacional e encabezou unha das correntes críticas dentro da formación. Foi un encontro irmandiño esta corrente. O enfrontamento coa agrupación chegou ao seu punto álxido tras a Asamblea de Amio en xaneiro de 2012, que rematou como dicía, do encontro irmandiño e tamén de Mais Galiza. Beiras comezou a súa andaina fora da tan reivindicada até entón Casa Común. Que Beiras arrastra votos e arrasa nas eleccións quedou demostrado o 21 de outubro de 2012. AGE irrumpiu con forza no panorama político galego desplazando o Bloque Nacionalista tras colleitar máis de 200.000 sufraxos que se traduciron en 9 diputados. Falar de política galega implica mencionar algún dos episodios protagonizados por el. Como esquecer cando no 93 e o máis puro estilo de Nikita Khrushchev quitou o zapato e aporreou o escano nun ataque de ira contra o polémico exalcalde de Santiago, Conde Roa. Abriu todos os telediarios estatais e era o xeito que tiña de facerse oír contra as reformas institucionais que promovía o daquela presidente da Xunta, Manuel Fraga. O expresidente galego foi a súa contrafigura. Beiras chegou a chamarlle a peste nunha campaña electoral e Fraga a poñer en dúbida a súa saúde mental. Pero se algo compartiron sempre foi o respeto mutuo. Ambos disfrutaban debatendo sobre alta política, sobre historia, sobre dereito, nuns enfrontamentos dialécticos que non volveron repetirse na Cámara Galega desde que ambos abandonaron o hemiciclo. O certo é que Beiras non se corta, con ninguén. O último en recibir un toque de atención foi Pablo Iglesias, cando o nacionalista galego advertiu do erro que supón que Podemos queira ser o paraugas único que ampara unha candidatura de unidade popular de cara ás eleccións xerais. Non hai ningunha forza política que poida ser o galo do galiñeiro, advertía o veterano político.
O zapatazo do 93 foi o desencadeante do exército zapatista que montou Ague nas eleccións como símbolo de rebeldía. Pero Beiras revalidou outro momento sorprendente nesta legislatura. Lembrámolo e xa imos coa mesa. Esa sobreactuada intervención só lle queda facer dúas cousas: ou sacarse o zapato ou emocionarse tanto para ver se imita tanto o que non asume estas cuestións. Señoría, quero decirlle, señoría... Perdón un momento, señor Beiras, faga o favor. A manter a orde e a disciplina parlamentaria. Por lo tanto, o presidente tamén. Pois un dos momentos máis álxidos das legislaturas, José Manuel, este que víamos agora. Ti crees? Eu coido que non. Eso foi Por lo menos a nivel... un episodio moi espectacular, según parece, pero non. Para min un dos momentos máis graves do Parlamento foi cando unha iniciativa da oposición en defensa dos enfermos de hepatite C, onde se reclamaba que cando o especialista lle recetase o novo fármaco que os pode salvar, porque senón están condenados a morte, que se lle recetase, porque en vez de que pasase por unha subcomisión, etcétera, que decía que sí ou que non, verdad? E increíblemente, pois, o PP votou en contra. A mí pareceme que ese foi o momento en que se pasaron de todas as fronteiras. A partir dese momento, eu considerei que o Partido Popular, PP, non significa Partido Popular, significa Partido Podre, ou incluso Partido Patibular. Isto non pode ser, é dicir, non é concebible en ningún parlamento, en ninguna cámara, desde logo en ningún espacio europeo, que primeiro teña que chegar ao Parlamento, que se decida se se salva a vida a enfermos ou non, existindo un fármaco, e en segundo lugar que por riba que o partido mayoritario, que exerce a maioría absoluta como un partido único, vote en contra, non? Eso, para min, foi o momento culminante da degradación do Parlamento de Galicia. Despois da descripción da tua trayectoria que escoitábamos por boca de Sara Torreiro, de tantos anos de dedicación á vida académica, política, como definirte? Non o sei, teñen que definirme os demais, porque as autodefinicións nunca son correctas, non? Eu unha vez dixen, cando me preguntaban e tal, e xa insistindo, dixen, eu son un músico frustrado. Eu quería ser músico, empecé a estudiar música con miña nai, despois, etcétera, fixen a carreira de piano, aos 12 anos xa me examiné de sexto de piano, co bacharelato xa non podía seguir, meu pai, eu dixen que quería ser músico, meu pai dixome, mira, xa sabes que nós que te levamos por aí, pero claro, pero neste país, cando se esgotan os insultos, chámaselle pobre, e cando se esgota o insulto xa non vale de pobre, chámaselle músico. Bueno, eu coido que son un músico frustrado, pero aparte deso, non sei como definirme. Antes de ir xa con cuestións de presente, de futuro, que imagino que a mesa tamén quererá preguntar, como eran eses envites con Fraga? Porque, polo menos para alguén da miña xeración, se me pregunta alguén de fora de Galicia como resumir en dúas caras os últimos 30-40 anos da política galega, indubidablemente que falar de Fraga e Beiras. Non sei, eu creo que eu non me considero un protagonista relevante da política galega. Un personaxe que sí, que ten unha trayectoria singular, un pouco estrafalario,
É sobre todo unha persona con moita capacidade de indignación, con moito humor, con moita capacidade de raciocinio, pero que cando chegas a un parlamento onde razonas, argumentas, non vale nada, exerces o humor, non teñes sentido de humor, porque son máis tristes que Dios, entón chega un momento que te indignas, non? Pero o de Fraga, cando chega Fraga, cando envían aquí para pacificar, como mandaban os Borxias aos delegados a Emilia-Romaña para pacificar a base de mallar na xente, pois eu recordo que na dirección do bloque tratouse, gañou por un escano que en realidad estivo bailando, pero non me vou estender. Entón, había sesión de investidura, sempre se trataba, os grandes debates sempre na dirección do BNG, colexiadamente se trataba. E houve alguén que dixo, bueno, de todas maneiras, a Fraga non hai que mentarlle o pasado, curiosamente. E dixen, bueno, moi ben, e o que fixo foi todo o contrario. Pero a partir dese momento dixenlle, mire, usted pode cambiar de eixo, como no cine. Usted pode antestar unha trayectoria diferente a partir de agora. Que pasou? Que o que pasa é que o enfrentamento con Fraga foi por razóns políticas. Eu propuxenlle a Antonio Sánchez Presedo que o PSOE sacaba 28 diputados, máximo histórico, ainda que perder a Xunta, xa digo, por un escano, de poñernos de acordo para, desenvolvendo calquén o seu rol, pois ir conxuntamente contra Fraga, porque ademais da maioría de Fraga tiña 5 escanos que non eran do EP, que eran dos centristas de Ourense, o podía bailar. Pero parece que non estaban de acordo, entonces eu lanceime. E a min decíanme, moita xente, decía, pero que tío estás facendo polarizando con Fraga, e iso tamén reforza a Fraga. Eu decía, pero que se o bloque tuvese a un 5%, dunha maioría suficiente, sería un disparate, pero que nós estamos en 5 diputados, a mí o que me interesa é que o bloque suba, aínda que de rechazo, pois tamén se potencie Fraga. O importante é que ten que votar a Fraga dai non somos nós, son os que teñen a maioría na oposición, etc. Eu coido que por aí empezou a cousa, non? Víndose máis cara ao presente, que aconteceu en Galicia nestes últimos 3 anos, esa candidatura de Ague, ese éxito indiscutible, agora mesmo nas municipais acabamos de ver a emerxencia de novos actores políticos, as mareas, que está acontecendo en Galicia? A miña opinión, que non é máis que unha opinión, non? Eu non teño... Para eso temos aquí. Si, non teño unha bola de cristal, non? E a miña opinión non é máis que iso, non? A miña opinión é que o que se foi dando foi un proceso no que os representantes políticos, o funcionamento da democracia representativa, os representantes políticos, na maior parte dos casos, na maior parte das forzas políticas foron perdendo a credibilidade da cidadanía. A cidadanía, en algúns casos, incluso chegou a toparse con que os gobernos gobernaban contra a maioría social, xa non facían caso. Entón empezou a autoorganizarse en defensa, as plataformas de autodefensa, a facer o que non facían os seus representantes. E de aí pasaron a dar un pulo, no último caso, que, bueno, pois imos nós tamén catapultar isto que estamos facendo na palestra político-electoral. Isto víase vir. Isto víase vir, polo menos, se analizaban as cousas con cuidado, que non se pode saber nunca nos procesos sociais, que son moi aleatorios, son moi probabilísticos, canto duraría, que forza tería, se podía realmente, por exemplo, eu no mes de marzo non daba un peso porque as mareas chamadas obtivesen os resultados numéricos que obtiveron. Marzo deste ano? Sí, non. Vía que había unha potencia que a mí importábame o fenómeno de que había unha dinámica que se chegaba a ter suficiente masa crítica podía continuar despois do 24. E onde lle vías as eivas nese momento, en marzo? En que era moi difícil que a infantería dos cidadáns, sin máis armas que eso, as da infantería, vencese a brunete mediática e as divisións Panzer, que machacaron todo, e vos saberon moi ben, non falo de medios alternativos, pero, por exemplo, Martino Noriega era un tránsfuga, era un paracaidista, nunca entendín como se pode ir en paracaídas de Teo, que está a unha cota de altitude moito máis baixa que Santiago de Compostela, subir a Santiago de Compostela en paracaídas. Isto na Coruña igual, por todas partes, non? Entón, non... Francamente, para mí foi unha enorme alegría, e un balón de oxígeno enorme que os resultados fosen estes, non? Pero non quería que chegase a este nivel, non? A miña última pregunta, polo menos esta ronda, xa vou deixando os compañeros e compañeras que vayan preguntando. Está habendo moito debate nestes momentos, despois do resultado electoral desas municipais, dese gran resultado, as expectativas colócanse
moi altas, primeiro vimos a ave, despois as mareas, agora que vai vir? Agora que debe vir é que isto se convirta nun proceso a nivel da nación galega, que se artelle. É que, polo tanto, temos que encaixar varias pezas. Por unha parte, é o tecido asociativo cívico que está activado, por exemplo, e mergullou co Prestixe nunca máis. Nunca máis non foi xeración espontánea. Existía, pero houve un detonante e un acerto, naquel caso, da dirección do bloque, que o que fixo foi suscitar unha convocatoria en autoconvocatoria de todos e contribuir a que se organizasen. E, polo tanto, hai unha peza que é esa. Despois está unha peza que son as forzas políticas. Os partidos políticos non se pode prescindir deles. Outra cosa que haxa que remudar os aparatos ou que remudar a tal, porque os partidos políticos son colectivos de cidadáns. Esos colectivos de cidadáns están nunha acción política. Teñen, en principio, un ideario, teñen un Segues dándolle unha función, unha utilidade aos partidos políticos. Evidentemente, que senón, as mareas, por exemplo, que é a terceira peza, non son as mareas das grandes cidades, porque hubo 70 candidaturas de unidade popular, máis ou menos, nese corte, en Galicia. E, por lo tanto, hai que contar con esas, non? E despois están tamén as candidaturas do BNG, porque son candidaturas que o BNG sigue sendo unha forza política que fai un plantexamento do que se chamaba Nacional Popular, por lo tanto. E que a nivel de rentes do nivel do Chan, a súa implantación, é moi claro que eu sigo considerando que a xente do BNG que traballa nos concellos, concelleiros e concelleiras, en principio, con poucas excepcións, é xente que está avaliada polos veciños porque traballan para os veciños, a diferencia dos demais. E iso tamén explica un pouco eses resultados. Encaixar todo eso, para que? Para que, cara a unhas eleccións ás Cortes, Galiza sexa un suxeto político, con unha alternativa propia como suxeto político, por lo tanto, soropear de que nós somos un pobo con dereito a exercer a nosa soberanía. E enfocar esas eleccións cun horizonte de que haxa unha remuda de réxime político, con independencia de que sexa máis ou menos verosímil ou inverosímil que se poda cadar agora, pero marcar esa orientación. Claro, para esa tarefa, na emerxencia de Podemos, todo o mundo viu a posibilidade de que un partido... Non hai que obsesionarse con Podemos. Podemos é un fenómeno moi importante. Pero está nesa liña nestes momentos de abrir un novo proceso... Eso hai que preguntarlle a Podemos. Ti desde aquí, como yo ves desde a distancia? A mí non me gusta falar por outros, é dicir, bueno, o discurso que están tendo non vai por aí. Pero bueno, es cando escoitamos isto de Podemos guión o que fora. Podemos guión non existe, eso de Podemos guión nada. Vamos a ver, eles invocan, por exemplo, eu estive nun programa Carne Cruda, estaba Monedero, e algo discutimos, moi afablemente, porque eu quero moito Monedero, aprecio moito intelectualmente, somos, bueno, amigos non todos os días, pero invocaban, pois, que se a asamblea de Vista Alegre, non se chama? A Praza de Touros. Bueno, un sitio moi curioso para facer unha asamblea, pero estaba en Madrid, claro. A Asamblea de Vista Alegre. Eu dixen, cando estamos nun proceso de transición en que se acelera históricamente todo, que hai un remexido tremendo, que non sabes a 3 días despois como van ser os dados, as variables están cambiando constantemente de contidos, o que non é oportuno nunha dirección dun partido é tomar unha decisión prematura. Ti non podes decir no mes de febreiro que para as eleccións ás Cortes a fin de ano, con todo o que pasa polo medio, que vas ir de tal maneira, porque ao mellor resulta que non che queda máis remedio que modificar porque a forza da propia dinámica social, cidadán e política e dos outros actores, pois resulta que che invalida eso. Entón, eu coido que Podemos o que hai que agardar é a ver que posición adopta. Pero o importante o que se faga aquí, por os que estamos a prol de que haxa efectivamente ese suxeto político emerxente en clave naturalmente dunha esquerda de representar a esquerda social e de que sexa unha esquerda anti-ultraliberalismo, non? De acordo? Bueno, pois isto é a miña visión. É o que está por ver, pero coido que é moi verosímil que eso se logre. Bueno, pois imos ir abrindo a mesa, Xosé Manuel. Antón. Bueno, vamos a ver, eu teño unha certa dificultade en este momento para preguntarlle algo a Xosé Manuel Beiras porque estou nunha relativa sintonía, non sempre foi o caso, pero en este momento, pois sí, non? Entón, a pregunta, pero tal vez son as preguntas que todos nos planteamos, que eu estou convencido tamén, como creo que é o teu caso, de que se consigue construir unha marea
de modo constructivo, amplio, etc., esa opción electoral pode ser quedar a par co PP, non digo que supere o Partido Popular, pero pode quedar a par. E, por tanto, efectivamente, por primeira vez na historia de Galicia, ter un grupo parlamentario que teña peso na recomposición que vai a suceder en España. Pero despois isto terá unha continuidade lógica e natural con, en fin, as eleccións de dentro dun ano en Galicia, non? Por tanto, unha das tarefas non é meramente a de construir esta marea en relación ao que suceda no horizonte estatal, e a min case me parece máis difícil, dada a dificultad de elementos co que hai que tecer esta alternativa, digamos, hai que perfilala para que seña capaz de ganar o goberno galego dentro de un ano e de facer un proceso de sutura, por así decir, de volver a coser, digamos, un país que neste momento está destrozado por todas partes. Esta é, digamos, a reflexión que te pediría. Sí, bueno, primeiro recordo que o que hai que acertar co método. Que ten que haber unha interlocución en todas as forzas políticas en Galicia que esteñamos por iso, que asumamos eses dous peares, Galiza é unha nación, estamos nun ámbito estatal que todo o mundo sabe, incluso os que o negan, que é plurinacional, e, por tanto, hai varios suxetos políticos, de acordo? Bueno, e o segundo, hai que acabar con... Vamos a ver, o cambiar un réxime político non é só cambiar a Cámara de Representantes, é cambiar o ordenamento xurídico que o configura ese réxime político. E o PP o que fixo foi darlle a volta aos contidos da Constitución, validar a todo e facer toda unha serie de normas que hai que darlle a volta polo forro. Ese é o obxectivo, de acordo? Bueno, cuestión de método. E con moito... A interlocución entre as forzas políticas ten que ter moito cuidado de non ferir susceptibilidade, suscitar suspicacias nos contingentes de cidadáns que se activaron pola súa conta porque se sentían desesistidos, non creían nos partidos, pero que ademais parte deles teñen un reflexo antipartido que non ten demasiada lógica. Unha cousa é decir contra un partido, contra un aparato de partido, e outra cousa está contra os partidos, pero que teñen sensibilidade e, polo tanto, e non perder de vista que o motor do proceso está na cidadanía, non está nos partidos, non fomos capaces de facelo. Hasta que emerxeu isto, non pasou o que pasou, de acordo? Bueno, sin estenderme. Segunda parte, ti dice, logo está o horizonte das galeras. Eu confío que non haxe eleccións autonómicas. Eu que pretendo é contribuir a que non haxe eleccións autonómicas. A que haxe un proceso de remuda e que entonces que el título octavo da Constitución se va a mierda, coño, unha puñetera vez. Bueno, o título octavo da Constitución xa o liquidou o PP. Tanto nas autonomías das comunidades autónomas como na autonomía municipal, que non che digo nada, el señor Montoro é o que manda dende Madrid. Por lo tanto, o que quero dicir é que se imos a un proceso de remuda do réxime constitucional, entonces o que quero é que en Galicia sexa un suxeto político que haberá eleccións legislativas. O pobo galego que teña que decidir se quere ser un Estado independiente, seguramente non, tal como están as cousas, que decida se se quere confederar, e entón un proceso de confederación. O Consello de Forzas Políticas dos anos 70, de mediados dos anos 70, onde estaba a UPG, estaba o PSG, estaba o PGSD, o Partido Galego Socialdemócrata, estaba un partido carlista pintoresquísimo que era federalista, e estaba o MC. O MC, por certo, que o MC era unha forza de ámbito estatal. Ben, pero o MC estaba no Consello. Elaborou un documento que se titulaba Bases constitucionais para a participación da nación galega nun pacto federal. Oiga, se daquela para unha crema democrática se plantexaba a participación nun pacto federal, por que agora todo o que non sexa sermos nós nada máis e non sei que máis centellas, resulta que non vale, e que as forzas políticas que non son soberanas en Galicia, que non valen, estaba en MCG, ou que descartar por completo un proceso de artellamento dende abaixo de unha estrutura federal confederal. Eu non digo que sexa a miña tese, eu no foro interno son independentista dos 13 anos, cando souben que morrera Castelao, pero na miña práctica non foi independentista. Entón... Pero esas resistencias que facías agora mención están desaparecendo, non? Ou, por lo menos, ese nivel de exixencia non está tan alto. Por parte de quen? Por parte de aqueles que tiñan o discurso de solo forzas políticas galegas. Neste momento se está plantexando todos aqueles que queren participar nun grupo parlamentar galego... Eu estou encantado. Eu dixeno públicamente, eu dixen na tele da Voz, porque acaba de salir a decisión
do Consello Nacional do BNG, a mí pareceme que é un paso importantísimo. E entendo perfectamente o traballo que costa dar pasos que se saian do carreiro polo que iba a inercia. Eu entendo perfectamente. Eu nunca acuso as forzas políticas. A min me dito de mí moitas cousas. Eu nunca escribí un artigo vituperando a ninguén do Bloque. Cuidado. Entonces, porque o Bloque forma parte de 20 e tantos anos da miña vida política. Sería imbécil, coño, se dixese isto é unha mierda, non sei que, estos onde están majaretas. Non. Pero o que si está claro é que agora hai un cambio de actitude que é importante. E eu, cando falo da esquerda social e non da esquerda política, estou pensando moi claramente que en todas aquelas forzas que se definan de esquerda si conectan con segmentos determinados da esquerda social, que é plural, porque non é un magma, porque esa cidadanía, a maioría social, ten unha estrutura de clases e de fragmentos de clase, etc., sempre que asuman eso, non se pode desbotar en principio, non, hai que ser inclusivo e non excluinte. Non pode decir, estes non quero saber nada con eles. Oiga, falta por ver, hai que falar. Vamos a ir avanzando. Carme. Bueno, a verdad é que despois de escoitar o que decían de ti, unha envexa tremenda, non? Como persoa, que non sei con cal quedarme, si con intelectual, si con carismático, si con extravagante, a verdade é que me gustaron as tres. Pero se falaba de como calificarte como político, non? A min a palabra que se me ven á cabeza é rebelde. Directamente, non? Eu creo que fuche, ou eres, e sigue sendo un rebelde. Un rebelde que me parece que te levou a iniciar proxectos, non? Fuche toda a vida iniciando proxectos. Pero a miña pregunta é, te gusta pechalos ou solo te gusta inicialos? É dicir, futuro, a ver, AGE, non? AGE foi un proxecto novo, diferente. Non sei que diferencia ves entre AGE e as mareas, si AGE morreu cando naceron as mareas, si pretendes incorporarte ás mareas a través de AGE, non sei, teño moitas dúbidas, non sei si me podes aclarar algunha delas. E despois queríache preguntar unha cousa. Existe a esquerda e existe a dereita? Ti que eres tan sabio. Porque eu a verdade é que xa estou confundida, porque ahora escoitas a Podemos e tal, comentábamos na mesa pasada, non? Non, arriba abaixo. Bueno, non sei se arriba abaixo, eu non creo que haxa que enfrentar ou confrontar a sociedade en os de arriba e os de abaixo, non, eu creo que existe a esquerda e a dereita, e ti utilizaste esos termos, tamén me gustaría que me... Creo que existe a esquerda e a dereita, porque hai clases sociais. E as clases sociais teñen distintos intereses e logo hai clases sociais que son entre elas antagónicas. De acordo? E precisamente a dereita o que intenta é alienar as clases dominadas. Por exemplo, eu sempre digo, cando un obreiro da Bazán Ferrol vota ao Partido Popular é un alienado, porque está votando ao seu inimigo. A alienación consiste en considerar propios os intereses e a cosmovisión, etc., do teu inimigo. Bueno, por lo tanto, claro que é esquerda e dereita. O problema está en cando esa esquerda e dereita, no plano político, sobre todo na política institucional, se en dúas opcións, unha de dereita e unha de esquerda, que é o bipartidismo. Por qué? Porque entón o que ocorre é o seguinte, eu poño un exemplo que pasou en Europa nos últimos 40 anos, coa socialdemocracia de esquerda e coa democracia cristiana de dereita. Aquí está a esquerda e aquí está a dereita. Claro, o político está un epílogo. E en literatura sabemos que cando xando é pecha un epílogo, porque xa está ben. Agora, AGE naceu, e nós dixémoslo sempre, como unha unidade de acción para as eleccións ao Parlamento de Galicia. O que pasa é que a Esquerda Unida, no principio, a súa versión era, e a súa visión era, e de aí viñeron dificultades, que era unha alianza estratégica. Non, porque sí que sería absurdo que houvese unha alianza estratégica entre dúas formacións políticas, que unha nacionalista, outra non é, que unha tal, etc., que temos culturas distintas, que temos antecedentes diferentes, que temos proxectos políticos distintos, eso é moi difícil. Entón, o camiño podese facer xuntos. E hoxe en día, AGE está no remate do período para o que naceu.
Houve unha reedición modificada que foi para as eleccións europeas, pero, por exemplo, nós dixemos dende o verán pasado, a Nova dixo, non nos imos presentar como a Nova as eleccións municipais agás en casos en que non haxa outra cousa nun concello, nunha comarca, etc., de acordo? E, por lo tanto, non imos presentarnos como AGE. AGE non se presentou ás eleccións municipais. Pero non é porque non sirva. AGE ten moitísimos defectos, pasou momentos moi malos, non cumpliu as expectativas que se tiña, nós non conseguimos facer no Parlamento aquilo que nos propoñíamos, e boa parte daquilo para que se nos votou. Se ti colles o programa electoral de Alternativa da Esquerda, que era moi sinxero, e empezas a ver que rótulos, que epígrafes, efectivamente se utilizaron iniciativas, e cales non, daste de conta de que non fixemos os deberes, porque é moi difícil, polo que sexa. Por lo tanto, esta é a realidade, non? Veña, Olalla despois... Diferencia entre AGE e Marea? Total e absoluta. AGE foi unha coalición entre forzas políticas e as Mareas é unha emerxencia de cidadáns que deciden, e donde, ademais, militantes de forzas políticas se insiren, colaboran, pero non facendo de correas de transmisión dos seus respectivos partidos, por lo menos a Nova non o fixa así. É unha gran diferencia total. E o núcleo, polo tanto, está na sociedade civil, o núcleo está na cidadanía do común, o núcleo está na cidadanía que dice organiceime para defenderme dos desafiuzamentos, organiceime para defenderme da privatización da sanidade, do desmantelamento dos servicios públicos, dos servicios sociais, etc. Agora voume organizar para ser eu actor e non ten que escoller a quen vou votar. Vou ser eu. Sí, pero sempre aparecen dirixidos por alguén con unha experiencia de partido, non? Non necesariamente. Non. Os procesos latinoamericanos demóstrano. Moi a parte das mutacións fundamentais que deron moitos países de Latinoamérica, por exemplo, Bolivia, Ecuador, sin máis lonxe, naceron dos procesos previos aos foros sociais mundiais da emerxencia do fenómeno zapatista nos anos 90, e despois de todo o que os foros sociais e as redes de movimentos e asambleas de movimentos sociais. Eu vivi eso porque iba a todas. Estamos no mesmo punto a democracia española que esas democracias. Estamos nese punto. Nos estamos eu pensei que estábamos máis, pero mellor estamos nunha situación de obsoleta absolutamente. Valga, obsoleta e absoluta. Absolutamente absoluta. Sería xurídicamente independente dunha... O que? No caso de configurarse unha candidatura unitaria galega, sería xurídica e, por tanto, políticamente independente dunha estatal. Claro. Este tal vez é o punto... Non, ten que ser outra cosa que se artelle con alternativas estatales. Hai dous níveis. Hai 4 suxetos políticos no Estado español. Galiza, Euskadi, polo menos a parte sur, non? Cataluña, o país dos cataláns, e España no sentido estricto. Unha cousa é España como Estado e outra cousa é España como nación. Bueno, de acordo. Entón, se iso se artella, se os cataláns fan, se os vascos fan, se non facemos e o resto tal, logo hai un escenario estatal, porque as Cortes son a nivel estatal. E nas Cortes onde se vai dilucidar se nós queremos emanciparnos e temos posibilidades. Mira os cataláns, foron pola súa propia conta, a potencia que ten iso, a cultura cívica catalana, todo o que significa, o que foi a bola de neve do independentismo, ao final bateron cun muro. Bueno, por lo tanto, non se resolven as nosas cuestións nacionais no noso ámbito interno, non temos suficiente potencia endóxena para facelo, entón hai que contar con o ámbito estatal, e aí onde compren as alianzas e os acordos. E por outra banda, é que formalmente nin siquiera existe Galicia, porque hai 4 provincias, e as candidaturas son provinciais, é que se aleria. Pero sí que ten que aparecer unha candidatura galega, e que diga, é que é Galicia, e ademais que diga, e ademais queremos ir á República, Centella. Xa está ben de ser republicano vergonzante. Estou farto de escoitar a políticos de esquerda que son republicanos, e logo non se atreve a decirlo, ou votan al nuevecito rei Felipe VI. É verdad? Tamén falar a Darío e a Olalla, senón... Ao resto da mesa, non? Despois fago un apunte.
A ver, eu tiña dúas cuestións, quizáis por ir aclarando algunhas cousas que foron saindo, non? Entendo que se defende a creación dun grupo parlamentario propio para Galiza nesas Cortes españolas que saian despois das próximas eleccións estatais, e a miña pregunta, cando falabas de apelar a esa esquerda social, tamén aquela que non teña a súa raíz nidiamente na Galiza, a miña dúbida é, esa esquerda estaría disposta a asumir ese grupo parlamentario e a asumir ter que separarse de alguna maneira do seu centro máis natural que puidera ser Madrid? Se non se pregunta nunca saberás. Ben, non digo por ti. É que non se preguntou nunca. Pero cando os cidadáns, a esquerda social, que son cidadáns, se preguntou, parece-os ben que unha forza nacionalista, recén nada, que é a alternativa ao que é a nova, é que unha forza non nacionalista, pero que asume que Galicia é unha nación, ten dereito á libre decisión. Vayamos xuntos, a reforma foron 200.000 votos en 15 días de campaña. Ou, cando as mareas están empezando a falar de enfiarse, e cando un Xulio Ferreiro di que hai que ir a unha marea das cidades rebeldes. De acordo? E finalmente, eu son nacionalista, pero a Galiza é unha nación, e a nación son os cidadáns. Todos! Ollo! Todos os cidadáns galegos, voten o que voten, son... Ti non pode decir que a nación é únicamente aqueles cidadáns galegos e que son nacionalistas ou que creen que Galicia é unha nación. Pero hai organizacións políticas que responden, como é o caso, por exemplo, de Esquerda Unida, que responden a unha federación española. Pero que ten que ver eso? Pregúntome se están dispostos a integrar, por exemplo, un grupo parlamentario de SEO. A elas. De momento, cando foi a proposta de Anova para as eleccións europeas de crear unha coalición galega para as eleccións europeas, na que entrasen nacionalistas e non nacionalistas da esquerda galega, o BNG negouse a falar siquera con ela. Non houve maneira de ter unha xuntanza a tres. Non é por nada, pero foi así. Entón, a Esquerda Unida estaba disposta, e a Esquerda Unida con Anova fixe un acordo político no que se fundamenta a Alternativa Galega de Esquerda en Europa, un acordo político que está nos documentos e foi publicado, onde asume que Galega a Galicia é unha nación, e que unha das funcións desa alternativa electoral é poñer a Galiza como nación directamente no Parlamento Europeo, e únicamente a través dun corredor de salida que é a coalición a nivel de Estado, a esquerda plural, porque o Estado era distrito único. Está aí. Eu cada vez... Bueno, non sei se me estou enrollando demasiado. Só te vou dicir unha cousa. Vamos con Darío breve, que non sabes a que está ali agardando por nós. A cantidade de xente nos anos 90 que me abordaba, sigo me abordando, a cantidade de xente nos anos 90, apoxeo do BNG, entre o 95 e o 2000, que agora, pola rúa, paraba no coche, na acera, abrían a porta, etcétera, etcétera, e que me decían, señor Beiras, moi ben, eu admiro moito, estou completamente de acordo, e logo dicíame, bueno, eu son do PP. Atame esa mosca polo rabo, que significa? Que de clic faltaba para que aquela persona que estaba de acordo co Beiras, que lle parecía que o Bloque era o que estaba defendendo mellor a Galicia, dese o paso de en vez de votar o PP, votar o Bloque? Si ti faz aquilo que os atraia, acabas atraendos. Si ti dices, é que con esos non, porque aquí hai unhas forzas políticas que son as de sangue azul, ou son as que teñen o currículum, como se chama eso, o que teñen os animais. O pedigrí. Non, aquí non hai pedigrí. Entón, a xenerosidade, así aberta, é a clave para que eso se poda lograr. E iso, tendo en conta que hai que recoñecerse as forzas políticas propias, que foron sempre insobornáveis, que deron o callo, que estuveron nas duras, non son nas maduras, etc. Hai que recoñecerlle iso. Claro que sí. Hai que recoñecerllelo e premiarllelo e considerarlo. Tampouco é decir, non se poden denostar. Eso sí. Darío. Sigo dúas cuestións moi rapidiñas. A primeira, se o veríamos como, dentro dese epílogo do que fala vostede, se o veríamos dentro dunha, se se artella unha marea galega, se o veríamos como candidato ás Cortes de Madrid. E a outra é que quedou demostrado que o BNG non só se separou por diferencias programáticas en contra o Mandiño ou coas diferentes decisións que houve, senón que foi un problema moitas veces de cuestións persoais. Sería posible limar esas cuestións persoais para que se artellase esa marea galega?
Contesto a primeiro, a segunda. Estás completamente equivocado. Na Asamblea de Amio, onde se configurou unha alternativa nas eleccións internas ao Consello Nacional de amplio pluralismo, moi plural, que acabou en empate técnico da APU, digamos, coa oficial, entre aspas, non? En lugar de presentarmos unha ponencia política táctica, que é o habitual, e unha ponencia organizativa, plantexamos un documento previo que decía que sometía a aprobación da Asamblea un documento que decía que compría a rexeneración democrática interna, a recuperación do proxecto estratégico de 1982 posto ao día, etc., etc., etc. Como ese documento previo non foi votado, foi no primeiro día vai menos xente, pero os máis militantes van e entonces perdeuse absolutamente. Entón, esa é a razón, por o encontro en Mandiño en concreto, inmediatamente despois fixe un congreso extraordinario porque nun anterior dixera imos intentalo por última vez. Se non conseguimos esa rexeneración, esa recuperación do proxecto estratégico, se non conseguimos que o bloque durante os últimos 15 anos foi traccionado a convertirse cada vez máis nunha organización que facía na práctica política autonomista. Punto. Prendido na política institucional. Cada vez máis perdido o traballo do proxecto estratégico. Esa foi a razón. Non foron cuestións personais. As cuestións programáticas de goberno coincidiremos en que son moi parecidas, as de Anova co Bloque, ou as de Age co Bloque, porque queda demostrado porque no Parlamento votan prácticamente todos xuntos. Eso non ten nada que ver. No Parlamento facemos o posible por facer conxuntamente, además votamos co PSD e co PSOE. En as primeiras etapas, nos primeiros períodos de sesión, aquilo era impresionante. Puí salía dicindo, aquí hai un goberno de coalición na exposición, verdad? Hasta para fastidiar decían, en realidad o portavoz do Grupo Socialista é Obeiras, e coñas destas. Pero eso non ten nada que ver. É que nós no programa podemos estar... Pero acabo de decirche que o problema é que se desnaturalizara o BNG. E nós decíamos rexeneración interna, recuperación do proxecto estratégico. Non eran cuestións personais. Cuestións personais, boas, por suposto. Pero eso non... A min, cando se me fixo a vida imposible ali, foi entre 2003 e 2005. Eu seguín no BNG hasta 2012. Non marchei a primeira. Por tanto, se fose por cuestións personais, cabrearía e me decía, aí vos quedades, voume. Esa é unha cuestión. Outra pregunta. Pero personalmente non ten tampouco a mellor das prensas hoxe en día no BNG. Non teño? A mellor das prensas non sei se sería moi ben recibido por unha volta. E a mí que me importa eso, porque non pretendo volver ao BNG. O que pretendo é que BNG, a Nova, Esquerda Unida, Compromiso por Galiza, a Ciudadanía Activa, as candidaturas de Unidade Popular, se artellen nesa gran alternativa e pegamos unha pancada de 1000 demonios. E non é que igualemos ao PP, eu confío que o PP baixe do 5%. Está claro? Ha sido optimista. A outra pregunta que era? Se ve en Madrid. En Madrid non. En Madrid vou de embaixador. De outra maneira non vou, en principio. Nin apoiar a un discípulo seu como é Pablo Iglesias, si cara. Pablo Iglesias non é discípulo meu. Pablo Iglesias somos moi amigos, teño moito aprecio, e coñecímonos bastante antes de que empezase esa andaina, cando ainda era recén licenciado. Considero que ten un grande talento e hai unha equipa, pero Pablo Iglesias non é discípulo, polo menos o que fai Podemos neste momento non é o que eu ensinaba para empezar na Facultade de Económicas, nin tampouco acabamos de, a Carmen acaba de decir, bueno, isto é esquerda dereita, claro que sí, esquerda dereita, non é arriba e abaixo, eso mediáticamente pode funcionar. O problema é o seguinte, se ti naces non como unha organización que se constituye, sino como unha alternativa electoral, só para unhas eleccións, as europeas, e te atopas con que de repente tes unha enchente de votos, e que ese enchente de votos, como dicía o Pablo Iglesias, o gran do ano pasado, falando por teléfono, decía, ti sabes cal é a composición do vosso electorado en Galicia? 50% do PP e do PSOE. 20% escaso da abstención e o 30% escaso uns do BNG e outros da AGE. Átame esa mosca polo rabo. Ti queres fidelizar dende os votantes do Bloque ou de AGE que pasaron a votar Podemos hasta os do PP que lle votaron
E eu dicía, e ti que crees que os do PP, aparte de que votaron porque estaban cabreados co PP, que agora cambiaron o chip e xa non son conservadores, non teñen visión conservadora da vida, que xa son de esquerda. Non. Entonces, como vas a amalgamar todo eso? Pois que hai los de arriba e los de abajo. É a maneira de non empregar términos que suscitan esas suspicacias na xente desinformada ou na xente que sigue cos chips postos por esa política de Catón, propalada polos medios de comunicación, por suerte. Veña, imos con última ronda breve. Carme, Olalla... Ao final... Sí, a tenor do que estabas a decir, non? Parecera que, a ver, que buscas que decir para non enfadar, non? Ou para... Eso non parece así como moi serio. Mira, a mí o que me parece complicado, é verdad, as mareas están aí, e tamén é verdad que acaban de chegar, tamén é verdad que lles toca actuar, non? E imos ver como van a xestionar, non? Pero eu que xa son talludita, xa levo un tempiño neste lío, veo... Ainda que non o parece. Gracias. Veo que todos os partidos, todo isto está conformado por persoas. E que as persoas somos complicadas e temos ambicións e anteponemos moitísimas veces as nosas ambicións persoais ao proxecto, non? Cando hai unha disciplina, entre comillas, de un partido, de non sei que, e aínda así non se consigue dominar esas ambicións e eses intereses persoais, non? Que pode pasar cando non hai esa estructura de partido, non? Cando xuntamos a xente moi variada, moi diversa, sin unha xerarquía e con ambicións, o sea, ca naturaleza humana. Non, esa xente non ten, en principio, ambicións, polo menos non ten ambicións do tipo de que falamos de ambicións, pero falamos de ambicións de políticos. Ti crees? De verdade o crees? Coñezo moitos. Vámoslo ver. Bueno, pero vámoslo ver, pero non fagamos... Ti pensas que existe líder sin ambición? Se pode conjugar... Eu son un líder antilíder, nunca me interesou chegar á presidencia. Pero non se lle presupón ambición, por lo menos no momento iniciático. Non, eu nunca tive ambición na política. Pero o que... En absoluto, podo dicirlo con toda tranquilidade. Tiven un gran entusiasmo, tiven unha gran ilusión de poder facer cousas, pero ambición non sei o que significa no meu traballo político. Fun moi ambicioso no sentido de arriscar moito, de tirar moitas veces, eu daba pasos que eran demasiado longos ou saltos que non estaba seguro de se me seguían, pero tamén é certo que sempre dixen que se o BNG pasou do ano 82-85 a estar onde estaba o 2000, foi por esa cantidade de centos e centos de militantes do BNG que estaban a pé de obra, non polo Beiras. Eu comunicaba, eu tiña esas dotes, moi ben, imaginación, bueno, de acordo, pero o BNG era un colectivo de xente que era como un exército, eso foi fundamental. Se non, tería desaparecido nos anos 80 cando prácticamente Carlitos Ruiz Rodríguez decía el 1% Corcubión e Fene, bueno, pasou a Esquerda Galega, que era unha cosa, pero en cambio non tiña esa pintaza ampla, en canto houve problemas de perda de representación institucional, empezou a desinflarse relativamente, non? Non tive nada de admisión. Olalla. Estaba recordando eu agora o que dicías antes, non, que agardabas que despois desas eleccións as Cortes Españolas non haxa eleccións autonómicas na Galiza, senón que sexan eleccións legislativas. Compre entón falar de procesos constituíntes despois desas eleccións de outono, en plural. Pois estou dicendo, claro, que significa eso. E como artellar iso, cando, por exemplo, eu estaba lembrando agora a entrevista nun ton acedo de Pablo Iglesias esta semana no Diario Público e no Crític simultaneamente, dicía que eso era inviável, que eso era imposible, que só se podía abrir un proceso constituinte e que dese proceso constituinte emanase, se se quixer con posterioridade ou... Pero pode dicir o que queira. Digo, como artellar eses procesos constituintes en plural simultaneamente. Queres que fagamos outra sesión de media oriña e entón podemos falar deso? Porque senón, en 30 segundos, se eu digo frases lapidarias, entonces parecen parvadas.
Non che vou explicar como se artellan os procesos constituintes, pero non te esquezas de que no mes de febreiro eu publiquei un artigo caras municipais que se titulaba por unhas eleccións municipais puntos suspensivos preconstituintes. Eu o que quería enfocar era aquí é necesario que o salto que se pegue nas municipais sexa un proceso preconstituinte. E por outra banda, un proceso constituinte requiere un proceso de constituinte e o proceso de constituinte leva varios anos dándose. E hai traballos espléndidos de Gerardo Pisarello, hoxe, segundo de abordo de Ada Colau en Barcelona, catedrático, non, titular de Dereito Constitucional na Universidade de Barcelona, un tipo fabuloso, que o explica perfectísimamente. E estamos vivindo un proceso de constituinte. Como? Por unha banda, a xente que se moviliza non quere saber máis del señor monarca, non quere saber máis da restauración borbónica, non quere saber nada de toda esta historia. En realidad o que está dicindo todas as mensaxes son mensaxes republicanas ainda que non o digan. E por outra banda, dende arriba, están rompendo todo o edificio, meténdolle dinamita. O artigo 135 da Constitución acabou coa soberanía do Parlamento para os orzamentos. Ti colles os artigos do título primeiro e título primeiro da Constitución, están todos derrogados por leis feitas polo PP. Entón, por arriba, botan abaixo o edificio e por abaixo queran dinamitalo. Estamos nun proceso preconstituinte. Entón, as eleccións, hai que abrir o proceso constituinte. Todo isto é ilusorio, moi bien. Pero, sabes, aquelo que decía o meu chorado amigo Eduardo Galeano, a utopía, ti das un paso, é como as migaxes nos desertos. Alonxas e te das 4 pasos, volves a alonxarse, pero para iso está, para facerte camiñar. De acordo? Si ti pos na xente a idea de que hai que acabar coa restauración borbónica e hai que abrir un proceso constituinte novo, entón estás fixando un punto de dirección e a xente sabe a onde se quere ir. Outra cousa é que uns digan, oi, non imos chegar, e outros que digan, pois é difícil será, e outros, quizá, chegamos. Foi unha das claves, cadra esa, non? Nas eleccións municipais, xerar esa sensación de queremos gañar, imos gañar. Claro, claro. Darío, veña, estamos no final xa, Quedan moitas cousas no tinteiro, pero gustaríame poñer un último tema de discusión. Podemos, AGE, todos estes partidos do espectro da ruptura... AGE non existe como partido, é unha coalición. Todas estas coalicións, as mareas, as candidaturas de Unidade Popular, medraron moito e conseguiron moito voto ao beiro desta mensaxe da casta, dos partidos que gobernan contra a maioría social, dos partidos do réxime, do bipartidismo. Non queda esta mensaxe un pouco diluída cando despois, sempre que hai opción, se pacta con un partido, co partido máis do réxime que hai en España, ou máis do bipartidismo, como é o Partido Socialista? Democrático. É que discrepo rotundamente da túa diagnose. As mareas non foron porque ti diría, porque un goberno que empeza a gobernar desde 2011 agredindo a todos os sectores da sociedade un tras outro e empezando polos demais abaixo, que crea a pobreza que se crea. A xente estaba hasta o copo. Isto foi o que moveu as mareas. A indignación da xente foi unha rebelión cívica traducida en eleccións. Cando dicen os do PP que comunicamos mal, temos que comunicaches de puta madre. Comunicaron todo, estaban coas televisións, comunicaron todo, pero a cada medida que sacaban, a xente decía enrabexada. O último día de pleno estaban diante do Parlamento, ali fora, e eu saín, cantidad de personas, uns por os mariñeiros da cousa de Noruega e outros moitos que eran os emigrantes retornados que ahora lles cobran os impostos que xa pagaron para as pensións, que xa pagaron impostos en Suiza ou en Francia. E que el señor Montoro, E esa xente decíame, o Blesa, o Rato, non sei que, tos que teñen tal, e nos ven estes desgraciados a machacar. Eso é o que indignou a xente. Non historias, non creades que a política consiste nos medios de comunicación, nin o que conta o goberno. A xente estaba indignada porque estaban ferindo na súa alma e no seu corpo. Pero o discurso non foi só contra o PP, foi contra os dous partidos maioritarios. Non, o discurso foi contra o PP, fundamentalmente. Contra a putrefacción, contra a corrupción, contra as políticas austericidas. Quen está facendo políticas austericidas aquí en 2011? Partido Popular. Pero a reforma do artigo da Constitución non foi baixo un goberno do Partido Popular, foi baixo un goberno do Partido Socialista. Sí, de acordo. E quedou aí. El resto, todo lo demás...
Ti si queres defender o PP, tes todo o dereito. Non é Non, parece que queres defender o PP. Non, para nada. Si ti me mencionas eso foi el contubernio que existe entre os dous partidos dinásticos, como os chamo eu. Os dous son os dous partidos dinásticos. E eu, cando me preguntaban que debe facer o PSOE, sempre digo, non debo decir o PSOE que debe facer. A miña opinión é que o que necesita o PSOE é recuperar o proxecto socialdemócrata, propiamente dito, que o meteu nunha gaveta, con ese socialliberalismo, a terceira vía del Tony Blair, logo Tony Blair, logo Tony Bloody, recuperar a tradición da corrente federalista histórica no PSOE, por exemplo, de don Xosé Calviño. Logo falamos de quen era, con Estín de Beiro encantador, exiliado, de Lalín, Albacete de Largo Caballero. Isto é recuperar, evidentemente, o republicanismo. Eso que ten que facer un partido socialista. En eso estamos. Última de Antón. Pero se me deixa só un paréntesis. E en todo caso, perdona, cando se trata de gobernos municipais, evidentemente, entre PSOE e PP, hai unha barreira. Veña, imos coa última de Antón. Vamos a ver, eu non faría unha pregunta, mas ben faría unha consideración personal. Unha consideración. Eu creo que a pregunta que facía Olaya sí ten sentido, porque entendo a tua posición, pero a tua posición é, digamos, marcar un objetivo político que catalice unha masa social e que abra, digamos, unha posibilidade de transformación. Pero eso non quita que, en fin, non parece que a relación de forzas vaya permitir que de aquí a dentro de un ano pois haxa outra cousa que as eleccións autonómicas. Entón, as condicións que eso se require para configurar unha maioría que poda gobernar en ese momento, pois eu creo que é unha pregunta, digamos, lexítima, e ninguén dubida que existen problemas pois con Podemos e todo isto que esperemos que se resolvan, porque efectivamente eu son dos que cree que a posibilidade de unha transformación social en Galicia pois depende desto, e que efectivamente o exemplo que ti dabas antes do Consello de Forzas Políticas Galegas pois ven moi ao caso, porque non é un contexto parecido de transición, pois efectivamente ninguén lle fixo ascos ao movimento comunista nem ao Partido Correísta, e para contar unha anécdota do Partido Estrafalario, pois eu en aquel momento era de Erga, claro, entón organizamos como se chama, aquela pitada, a Fraga, no pabellón de deportes de Lugo, repartindo pitos e tal, e, en fin, despois saliron eles pegándonos cos todo isto, non? A idea dos pitos foi do paisano do Partido Carriste de Lugo, que non me acordo como se chamaba, pero realmente foi el o asunto. Bueno, isto é simplemente unha consideración para, digamos, mediar, para ser irenista. Só un cousiña. Si nós empezamos a falar das próximas eleccións autonómicas que teñen que ser despois das Cortes, como lle vas dicir a xente que ti o que queres é que as Cortes abran unha creba democrática? Si xa estás dando por sentado que vai haber eleccións autonómicas. Esta cuestión, neso consiste a comunicación. Forma parte da cuestión dun líder político. Tío, que non podes comunicar dúas cosas contradictorias, porque xente dice que me fala. Forma parte da cuestión dun líder político abrir o camiño e dun xornalista ou dun analista, pois tamén plantear os... Está moi ben, claro. As cuestións que están sendo debatidas. Bueno, despois, agora, sí a pregunta. Eu son dos que cree que o nacional galego, eu se dixera unha opinión personal, eu creo que en moitos aspectos estou errado nestos anos, en fin, non vamos a estender sobre o particular, pero sí que creo que está nun fin de ciclo. E creo que esta transformación que vai haber en España e en Galicia, non sei canto de profunda, vai coincidir no tempo con a recomposición do nacionalismo. Que non sei, creo que nin Compromiso por Galicia, nin a Nova, nin o Bloque, nas súas actuais configuracións, pois a sensación que teño que non teñen moito recorrido futuro. Tal vez me equivoque, pero creo que isto é así, non? E, bueno, eu sempre, cando fago as miñas cabras, sempre penso na orga. Non porque crea que esa recomposición debe de operar no sentido que foi a orga histórica, non? Pero, bueno, a cuestión do republicanismo, non? E que sería un bonito nome, a Organización Republicana Galega, porque sería simple e fácil, e etc. Bueno, a pregunta é, que consideración podrías facer acerca desta posible recomposición do nacionalismo en Galicia no futuro? O nacionalismo está na sociedade. Está nas cidades. O nacionalismo non son as ferramentas políticas que ten hoxe o nacionalismo. E ese nacionalismo que está na sociedade é o que xestou, o que pariu primeiro o PSG,
a UPG prácticamente no mesmo ano, o Consello de Forzas Políticas, o BNPG, a Asamblea Nacional Popular Galega, logo o BNG, etc. Foi a xente que o pariu. Ou que pensamos que a recomposición se vai facer que nos juntamos nun gabinete, 4 notables, non, que centella, facemos os gilipollas, porque nos pode pasar como na Duma famosa do ano 17 en Leningrado, que ainda se chama San Petersburgo. Volves a chamar agora, non? Que estaban discutindo, e chega un gicho, dos gichos, e dicen, mira, acabamos de asaltar o Palacio de Invierno, se acabou e fuera. Bueno, pois isto pode ocurrir políticamente neste país de outra maneira, claro. Unha pequena anécdota que tal vez ven a conto. De 10 segundos, Antón. Sí, é un pequeno. Que xa están agardando por nós. Casi diría un chiste, ou unha anécdota. Hai 2 ou 3 ou 4 anos, pois trouxen a dar unha conferencia de Gianni Vattimo, este filósofo italiano, e entón eu presentei a Andrés Torres Queiruga, non? Entón, Gianni Vattimo dice que é homosexual católico comunista, non? E entón, no medio da conversación, en un momento determinado, que estaban falando da Igrexa, en aquel momento o Papa non era Francisco, non? Pois Vattimo lle dice a Andrés, non? Torres Queiruga, dice, ma la Iglesia non é Dio. Claro. Por tanto, tampouco, efectivamente, as institucións non son nacionalismo é outra cousa. Sí. Bueno, pois con esta anécdota de Antón, imos deixar a entrevista aquí, levamos unha hora, así parece que non, pero... Pois, moitas gracias por a vosa paciencia. Moitas gracias e desexarte un feliz epílogo. Está ben. Porque ainda estamos no epílogo. Sí, pero que acabe pronto. Bueno, pois ata aquí deu de si a entrevista con Xosé Manuel Beiras, figura política en toda regla destes 30 ou 40 anos de autonomía en Galicia. Imos coa segunda parte do Afiando Agulla de hoxe, porque imos analizar como está o sector agrogandeiro no país e a industria de transformación con o Consello Regulador de Ternera Gallega e determinadas cooperativas que van a estar aquí co seu exemplo. Imos cun poquinho de música de Nao e ahora volta, estamos con eles.
a finais do 19 se decía aquilo de que hai un fantasma que recorre Europa, que era o comunismo. Hoxe o fantasma que recorre Europa é o nacionalismo, porque é un proxecto político que cuestiona o status quo, que o que dice é, non, as decisións que afectan ao vivir da xente as ten que tomar a xente, non a poden tomar 4 burócratas en Bruselas. Galicia pasou de ser punteira na creación de enerxía eólica a estar no 6º ou 7º lugar do Estado español. E non pasa nada. Temos un presidente con sorte. A min, como nacionalista que son, a mí me gustaría moito que houbera unha unidade das forzas nacionalistas e que estuveran unidas, estupendo. Pero creo que eso non sería suficiente a día de hoxe. O necesario é que haxa un proceso cidadán de base, na que, por suposto, os partidos teñen que participar e estar en primeira línea. Que Galicia teña un grupo parlamentario propio no Congreso dos Diputados, que a legislatura que sen por diante é fundamental para Galicia como país. Por suposto que os partidos teñen que falar, e teñen que falar moito. O que pasa é que eu penso que sería un erro que os partidos pensaran que van a solucionalo xuntándose nunha mesa e facendo un acordo entre eles. Eu creo que non é tanto como te autodenomines, que eu son nacionalista, sempre o serei, o direi e non o esconderei nunca, senón que o resultado que tú consigues para a xente sexa un resultado en beneficio da xente, por tanto en beneficio do país. O que pediría é, ou intentaría, desde a miña opinión, é que se fixera un análisis serio e realista do momento actual. Eu escoito decir que estamos en un momento de ruptura democrática e que vai haber un proceso constituinte e tal. Pois eu creo que vai ser que non. Eu non vexo ese proceso de ruptura e vexo complicado que haxa un proceso constituinte. A entrevista de Pablo Iglesias, que sí que acabín, a mí non me sorprende en absoluto. A mí me parece moi coherente o que di, co que Podemos, co que el pretende que sea Podemos e que a perspectiva electoral que ten Podemos. Pero os que creemos que a única solución para Galicia é ter presencia política propia, a mí o que me parece increíble é que algún pense que yo vai resolver Pablo Iglesias. Mire, resolva usted, a mí que me dice. Esa non é a miña guerra, non? O medio rural galego busca o seu futuro. O potencial do rural en Galicia sitúa no vendaval desta actual crise económica como un piar único para revalorizarse como opción laboral e, sobre todo, para se converter nun dos alicerces do desenvolvemento económico do país nos vindeiros anos. Con enormes eivas e problemas, o sector agrario atópase nunha encrucillada que debe ser resolta, en parte, desde as administracións públicas. A falta de plans e estrategias impiden polo momento asentalo como unha alternativa de futuro, que, no entanto, si se está a considerar xa entre a xente moza que ve no campo a opción de traballo que antes fuxía cara a outros sectores e lugares. Pero hai moito que facer. Galicia pasou de ser rural a situarse na media da Unión Europea en canto a actividade agrícola. Pero hai moita leira por sachar. En 1950, o 80% dos galegos vivían no medio rural e o 70% da poboación ocupada traballaba no sector agrario, case 830.000 persoas. Mais de 60 anos despois, a xente ocupada no agro reduciuse en máis dun 90%, ata pasar a 65.000 da actualidade, arredor dun 5,5% do emprego total, cunha media semellante á da Unión Europea. As eivas podemos situalas en varias cuestións. A demográfica, cunha falta evidente de relevo xeracional e unha poboación envellecida. A baixa produtividade das explotacións e a volatilidade dos prezos. A falta de desenvolvemento dunha industria agroalimentaria forte. A continuidade dun balance agroalimentario deficitario. E por riba, se cadra de todos, o problema da terra. Ese é o problema estrutural básico do sector agrario galego, tanto no que se refire ás deficiencias na base territorial das explotacións, cunha reducida superficie e cunha enorme fragmentación parcelaria, como en canto aos enormes desaxustes ou deficiencias nos usos do chan. Un só dato, a superficie agraria útil por explotación en Galicia sitúase en 8,5 hectáreas, pouco máis dun terzo da media estatal,
que son 24,2 hectáreas, ou da da UE dos 15, que son 22 hectáreas. As actividades económicas das cooperativas tenden a estar moi adaptadas aos territorios e por isto se perfilan como unha alternativa neste momento no que se sitúa o campo, tanto no que se refire aos recursos materiais como ao capital humano do que dispoñen, debido ao feito de que os traballadores e socios residen maioritariamente neste. A consecuencia é que a xeración de emprego e riqueza permanece ancorada xeográficamente. Se afiamos un pouco máis, en Galicia existen unhas 1.150 cooperativas activas que contan cuns 80.000 socios e crean uns 28.000 postos de traballo directos. A especialización sectorial das cooperativas activas é a seguinte. Do número total de cooperativas activas, a maior parte corresponde coa categoría de cooperativas de traballo asociado, aínda que baixo esta categoría agrupanse entidades que operan en diversos sectores de actividade. Esta categoría representa o 45% total das cooperativas galegas activas. O segundo tipo máis frecuente serían as cooperativas agrarias, que representan máis ou menos un 30% das cooperativas. Outras tipoloxías, como as transportistas ou as de vivenda, terían unha maior presenza no panorama cooperativo galego. Se o miramos dende o punto de vista do número de socios que se agrupan en cada unha das tipoloxías de cooperativas, pode comprobarse que, aínda que non son as máis numerosas, as cooperativas agrarias son as que contan cun maior número de socios, cifrándose este en aproximadamente o 46% do total dos socios cooperativistas en Galicia. En consonancia co seu maior dinamismo empresarial, as provincias da Coruña e Pontevedra presentan unha maior presenza de sociedades cooperativas activas. En todo caso, as cooperativas agrarias son un modelo para fixar traballo estable no agro, que sofre un debalo tanto no marco de emprego como no demográfico. Moitísimas gracias, Sara, por esa información tan puntual, pois para analizar todo esta cuestión do sector agrogandeiro. Está con nos na mesa José Luis Vaz, de Biocop. Boas noites, José Luis. Boas noites. Tamén está con nos Jesús González, do Consello Regulador de Ternera Gallega. Boas noites. Por esta banda da mesa, David Rodríguez, de Amarelante, Sociedade Cooperativa Galega. Que tal? Boas noites, David. César Pérez, da Asociación do Porco Celta. Moi boas noites, César. Boas noites. E para completar a mesa, Gabriel López, da Fieira. Antes de empezar a entrar en cuestións como as que plantexaba Sara, gustaríame que brevemente lle explicáramos a xente que nos está vendo cal é a función e o objetivo da vosa empresa ou no caso do Consello Regulador, pois do Consello Regulador. José Luis. A nosa empresa... Biocop, exactamente, que se atopa ubicada en Verín e somos de ámbito xeográfico ourensán. Todas as gandeirías asociadas están na provincia de Ourense. A parte, traballamos con algunha xente de Lugo hasta de Asturias que, mediante acordos, lle comercializamos a súa produción biolóxica. A nosa esencia, a nosa singularidade, precisamente é que o 100% da nosa actividade, da nosa transformación e da nosa comercialización son produtos cárnicos ecolóxicos. Jesús, cal é o vosso objetivo? Vamos a ver, nós somos un Consello Regulador. Como Consello Regulador, a nosa función principal é o control, neste caso o control da carne que se comercializa baixo o nome da IXP Ternera Gallega. E tamén, ademais do control, outra das funcións importantes que nos toca desenvolver é a de promoción, para informar aos consumidores, dar a coñecer o produto e abrir novos mercados. Polo tanto, esas son as dúas labores principais, control e promoción, para garantir un produto de calidade e para poñelo no mercado e dalo a coñecer de maneira que se favoreza a súa comercialización e, polo tanto, eso repercuta favorablemente nos gandeiros galegos. Pensando no consumidor, digamos. Claro, lóxicamente, nós temos que tratar de chegar ao consumidor dunha maneira obxectiva e clara e con produto garantizado para que o consumidor poida valorizar ese produto e que eso despois repercuta nos demais eslabóns da cadea hacia atrás e favoreza tanto a industria cárnica galega como, sobre todo, aos nosos gandeiros. David. Bueno, a nosa cooperativa Amarelante, da cooperativa galega, naceu fai 2 anos, máis ou menos, cando un grupo de xente ali no rural nos plantexamos crear algo que diversificara o que é a economía da zona e a dinamizar. É un proxecto que vai máis alá solo da transformación, da castaña, da comercialización, que é o que queremos chegar este ano.
ten tamén un carácter moi marcado no que atinxe o eido cultural do que era antigamente o que é a recolección da castaña nos outros. E, bueno, pois é principalmente o que nos dedicamos. Non sei se cho puxeron por debaixo, pero todo isto surdiu na túa doble condición de veciño de Manzaneda e alcalde. Sí, pero bueno, non foi o de veciño primeiro sí que influiu, o de alcalde non influiu para nada, non? César. Bueno, pois a Soporcel é a Asociación de Criadores da raza porcina celta e nace no 99 co obxectivo de recuperar a raza, porque a raza foi moito menos porque vieron outras de fora con mellores rendementos cárnicos. O que pasa que nós pensamos que ten unha opción de futuro pola súa calidade e pola súa adaptación ao medio no entorno galego. E logo veremos tamén como seguiremos falando desto con un pequeno vídeo e como se adapta a transformar o monte e a pisalo e a comelo e a traballar como unha verdadeira cuadrilla antiincendios. Despois, cando volvo contigo, vemos ese vídeo que nos trouxeches. Gabriel? Ben, pois no noso caso, a Fieita é un proxecto que estamos desenvolvendo aquí no Concello de Compostela, unha explotación de horta ecolóxica, estáse complementando tamén con produción de froiteiras. As froiteiras en concreto están na zona da Mariña, e nace un pouquiño, pois, iso, non? De dar o paso do que foi durante moitos anos, o mellor desde outra situación, de aconsellar, de asesorar, de intentar convencer a xente de que hai que buscar outros modelos de produción e traballar noutros campos, na agricultura e a gandería, distintos aos convencionais, ou incluso fora do foco que se estaba dando desde estas administracións e demais, non? Esa é un pouco da necesidade de, no momento dado, dar o paso e facer aquilo que nos dicía mellor en algún momento algunha xente, non? Se tú pensas que o camiño é ese, porque non o faz tú e non o mandas facer a nós? Bueno, efectivamente, hai que dar ese pasiño e é un pouco a xénese, o orixen da Fieita, da horta Fieita. Escoitamos a Sara Torreiro agora ao principio na presentación dicir, bueno, que hai 60 anos en Galicia, casi ese teléfono, casi o 90% da poboación dedicábase ao rural, evidentemente pasaron 60 anos, as cousas mudaron, a día de hoxe a porcentaxe de poboación que se dedica ao rural está máis ou menos na media da Unión Europea. A pesar disto, o rural galego despoboase. É rentable vivir de actividades agrarias a día de hoxe? Quen queirades, É rentable ou... Bueno, Jesús. Vamos a ver, rentable ou non... Fíxose un esforzo moi importante en modernizar explotacións, investimentos... Vamos a ver, dentro do que é a produción agrícola e gandeira, pois hai explotacións que si son rentables e outras que non son tantas. Eu penso que o problema principal do rural en este momento non está na rendibilidade. A rendibilidade, lóxicamente, tamén é importante, porque detrás de cada vivenda que hai no rural, pois hai unha familia e hai unha xente que ten que ter coberto as súas necesidades básicas, en canto que, pois, lóxicamente, a alimentación, os gastos básicos de calquera familia, non? Entonces, eso hai que cubrilo e eso hai que respetalo. Pero eu creo que os problemas do rural non é tanto a rendibilidade das producións, senón que é a sensación un pouco dun certo desánimo, dunha perda de interés por o rural, que se agravou nas últimas décadas, sobre todo ca industrialización, sobre todo con a maneira de vivir moito máis cómoda nos ámbitos urbanos, non? Entonces, eso foi dando lugar a que a xente perdera un pouco de cariño por o rural, e o rural moitas veces pasou a ser secundario, cando eso sí que me parece un error de plantexamento grave. Lóxicamente, isto non pasou só porque a xente quixera, senón que pasou, baixo o meu punto de vista, pois por unha serie de cuestións, entre elas, xa se apuntaba antes o da demografía, os problemas demográficos que hai en Galicia, e os problemas demográficos que hai en Galicia non empezan pensando só que a emigración a Madrid, a Barcelona ou outros países europeos, nin sequera a mellor a emigración das provincias do interior hacia as provincias costeiras. Eu creo que últimamente o máis preocupante da emigración en Galicia é a emigración que hai das aldeas
para as cabeceiras do concello. Esa é unha emigración fácil, porque estás próximo a casa, pero deixas de vivir na casa labrega de sempre, non? E deixas de cuidar moitas veces as fincas porque empezas a vivir na cabeceira do concello, tes unha serie de unha situación relativamente cómoda en canto a médicos, en canto ao centro de saúde, en canto aos servicios básicos, empezas a olvidar da aldea. En cambio, a aldea telo a mellor a 10 a 15 km de distancia. Entonces, ese despoboamento a mí sí que me preocupa moitísimo. Quizá ese despoboamento se veu acelerado en algúns sitios co tema dos polígonos industriales, que de alguma maneira concentrou a poboación nas cabeceiras dos concellos, e o rural sí que foi se olvidando cada vez máis. Eu poño este exemplo porque fai 30 anos había moita xente que traballaba eu concretamente son do Concello da Cañiza, no sur de Pontevedra, había moita xente que traballaba en Citroën en Vigo, pero vivía na Cañiza, e todos os días viña a casa e cuidaba pois a horta, cuidaba as patacas, e tiña algúns animales e todo eso, non? É certo que era unha agricultura a tempo parcial, pero era unha agricultura. Agora eso perdeuse, pero non se perdeu marchando para Vigo, nin para Ourense, ao mellor perdeuse simplemente indo a vivir á cabeceira do concello. Entón, eso a min pareceme gravísimo, e despois o rural pois tamén ven sufrindo, eso supoño que entraremos despois todos máis neso, un certo abandono tamén dos entes públicos, das administracións, e non é un abandono moitas veces de cartos, porque axuda sí que hai para o medio rural moitas veces, non, pero é un abandono a nivel de proxectos, de liderazgo, proxectos que generen ilusión e que generen emprego e que generen ilusión por quedar no campo. Unha ilusión que tamén ten que chegar a ser capaz de que o agricultor se sinta protagonista na sociedade onde vive. Porque, eu non sei vos o que opinades, pero o agricultor moitas veces creouse un pouco a sensación de que o que quedaba no campo, pois moitas veces era o que menos afán emprendedor tiña de intentar buscar unha vida mellor, se pensaba, e eu creo que eso é moi discutible, porque tampouco podíamos deso, pero bueno, creouse moitas veces esa sensación. Houve xente que marchou porque entendía casi que o ser agricultor pois era, entonces eso hai que revertilo, eso hai que darlle a volta. E despois para min outro tema moi grave que tamén xa comentaremos máis en profundidade porque non quero monopolizar o debate é o tema dos impostos que agravan ahora mismo vivir no rural, en canto a IBI, en canto a licencias, en canto a permisos. Bueno, vamos a ver, nin co medio rural fose o que causa os problemas da sociedade, e entonces eso está limitando moitísimo que se poñan proxectos en marcha que en décadas anteriores pois eran proxectos que moitas veces empezaban con dificultades, con escasa financiación, pero que se iban empezando pouco a pouco. Ora, con tantas trabas que hai de inicio, pois hai moita xente que xa desaniman de empezar. Entonces, claro, eso genera moitos problemas, moito desánimo, e, bueno, profundizaremos máis, pero eu non vexo unha causa concreta, vexo unha suma de causas. Suma de causas, David? Concordo co compañeiro Xesús, onde o principal problema que temos agora no rural, por o cal non se crea actividade, penso que é o despoboamento, non a despoboación. Pero, bueno, eu sí que creo que ven dada por algo, non, esa despoboación. Creo que as políticas capitalistas que se levan aplicado na Comunidade Económica Europea nos últimos 30 anos por aquí, os últimos 20 anos por aquí, apoiadas polos gobernos estatais e, no noso caso, por o goberno autonómico, eu creo que favorece a que na Galiza se cree esa despoboación e, por conseguinte, ese abandono no rural. Hoxe unha persoa nova que quere iniciar un proxecto, vense el solo, como empresa ou como cooperativa, non se vai ir a un pobo onde a Xunta de Galiza está retirando os servizos sin parar, onde están quitando os servizos regulares de bus, onde están quitando comedores escolares, onde están quitando unidades nos CEIPs, onde están quitando os centros médicos, onde está pasando. Entón, eu creo que falta unha aposta, primeiro, forte para creer nos nosos sectores primarios e na transformación no medio rural, por parte das administracións, sobre todo da Xunta e da estatal. E depois, tamén concordo con Xesús, creo que é moi importante instaurar esa identidade cultural
do campesiño galego e dignificala, que noutros países de Centro Europa vemos como é unha... Como en Francia parece... Efectivamente, e hai que nos Francia, países cuidado, parece que non. Pero, bueno, creo que o primeiro que a non supresión de servicios, iso é importantísimo para que a xente siga quedando, senón a xente se vai marchar. A excepción ou a rebaixa en temas fiscais, como comentaba Jesús, creo que tamén é moi importante e é un punto a ter en conta, non? Porque vos ainda estades no primeiro ano, se non me engano, non? Nós estamos no segundo, agora mesmo, sí, con moitas tramas, sobre todo burocráticas, unha xente nova que estamos comezando, a veces se che fai un mundo. A cuestión do financiamento, todas estas cousas, non? Efectivamente. José Luis, todo isto que está saindo... Eu quero apostar un pouco por o factor humano e pola utopía. Creo que, de algún xeito, non podemos deixarnos levar por autocomplacencia e facer o mesmo. O mundo é cambiante. Entón, temos que adaptarnos e temos que aportar nós, como axentes do rural galego, ideas innovadoras, ao fin e ao cabo. Hai grandes potencialidades en Galicia. Concordo con eles que é verdade. Que temos que reclamar como cidadáns do rural? Unha auténtica reforma agraria en profundidade que está pendiente desde tempo secular. Temos que engarzar ca cultura campesina tradicional, que era diversa, que era autogestionada, e donde se procuraban, polo menos, para poder comer, a pesares de que estaba o señorito que era o propietario dos medios de produción e había que pagar o 50% do becerriño daquelo ou do outro. Os tempos cambiaron, xa non é así, somos donos dos nosos medios de produción. E nós somos os axentes que debemos reclamar un cambio de estrutura. É básico, senón non podemos facer nada en Galiza. Estrutura e tenencia da terra. Temos 500.000, 1 millón de hectáreas cardenanos e llano tamén, e non facemos nada, non gastamos cartos en eso. Abogo, porque nos den a nós, os axentes do territorio, cooperativas, sociedade civil, e nos xestionemos esos diñeiros en unha laboura de prevención que é moito máis efectiva e axudaremos a que non haxa ese cambio climático tan exacerbado que estamos a notar aquí tamén, non? E, sobre todo, aportar ideas innovadoras, como as que vexo aquí en esta mesa, non? Ou como a que levamos nós, que somos os raritos de Galicia. A nosa estrutura, como Biocop, é 200 hectáreas de base territorial media de todos os socios, inda que non seamos propietarios desos terreos, non? Arrendados, montes comunales, non? 200 hectáreas e 130 cabezas de media por gandeiría. Ao mesmo tempo, unha idea, recuperar as razas antigas, razas que veñen desde a prehistoria, e aunala cun método de produción biolóxico que é ben diferente do método intensivo. E somos sensibles ao que demanda o novo consumidor, a nova sociedade. Produtos saudables e moito máis seguros do que pode ofertar, digamos, a agricultura ou a gandeiría convencional, que todos sabemos da parte negativa que conleva. E esta comunidade, este país, ten auténticas potencialidades para facer unha agricultura e unha gandeiría verde. Que si, entonces, por outra banda, unha asignatura pendiente, desde sempre, producimos bons alimentos, pero nos transformamos na nosa terra e non nos vendemos nós. Hai que pechar o ciclo e hai que asumir toda a escala de valor do produto. Aí iremos despois, porque é unha cuestión importante, non? A cuestión da transformación, estamos vendo estes días co tema do leito que está acontecendo, en fin. César. Está en función co que dicía da estrutura da terra, o problema do leite xa o sabíamos fai 20 anos que iba a acontecer. Jesús dixo que se pode revertir eso, e José Luis dixo cultura agrícola tradicional. Se pode reverter porque tamén lle podemos aplicar as tecnoloxías de hoxendía. Entón, podemos facer toda esa volta ao campo, podemos facer moito máis fácil. Sí, señor. Entón, é cuestión de vontade. O que pasa que sempre que se desfai unha cousa, costa moito máis traballo facela, porque o que menos tempo leva é desfacelo. E agora volver aí, pero hai que darlle valor ao feito de vivir no rural. Eu penso que se vive con mellor calidad de vida que na cidade,
os sueldos hoxe na cidade non son maravillas tampouco, xa sabemos que o da agricultura non é unha mina, pero permite vivir en unhas condicións de vida moito mellores. E outra cousa que quería decir é que para recuperar a vida do rural tamén temos que mirar cara ao monte. O sea, temos uns montes que pensamos que casi ahora nos teñen convencido, e xa temos asumido, que dan madeira. Non. O monte dá moito máis que madeira. Ten que dar moito máis que madeira, que sempre dou. Pero parece que a alguén lle molesta a xente no monte. Non, a xente ten que volver ao monte. Porque o monte pode dar madeira, pero tamén pode dar unha carne de boísima calidade, con uns animales que viven en unhas condiciones moi saludables e que teñen un baixo rendimento cárnico, pero a ese baixo rendimento cárnico lle podemos perdonar porque tamén nos limpan o monte e nos aforran de gastar en desbroces e incluso pois non sei como eso, temos unhas razas autóctonas, como decía José Luis, que son os nosos transformadores de mato en carne, son un patrimonio xenético que nos quedou aquí e que non deberíamos despreciar, deberíamos aproveitalo para tirar cara ao futuro. Perdón. Sí, señor. Gabriel. Xa abordamos varias cousas, non? Eu creo que son moi interesantes, non? Transformación, ordenación do territorio... E xa apetece empezar un pouco a entrar así en materia, non? A tocar así algún dos aspectos, non? A min tamén é agradable, non? Esta tertulia, este encontro que estamos tendo aquí, porque vexo aparte que temos unha sintonía bastante evidente entre nós, non? E que temos así certa coincidencia, canto menos na análise do rural co que nos atopamos, non? E unha reflexión que sei que faría, en todo caso, é que se efectivamente o rural galego ten futuro, será si somos quen nós en algún momento de tomar a renda sobre ese futuro, refírome. Estamos vivindo agora as consecuencias da entrada na Unión Europea, de algo que pasou aproximadamente sobre 25 anos ou así, non? E se vos fixades como reflexión tamén, como curiosidade, todos os que estamos sentados aquí na mesa, falta un sector que foi pedra angular do agro deste país, que é o sector leiteiro. Apontámoslo tamén, non? Falaremos a semana que ven do sector leiteiro especificamente. Claro, entón a cuestión é... Sí, pero eu creo que é interesante por unha cuestión, non? Realmente o futuro do rural deste país estuvo sempre condicionado en certa maneira a vitalidade, a fortaleza dese sector, non? E hoxe por hoxe pois pasamos do que puderon ser, pois, non sei, aproximadamente sobre 100.000 explotacións, creo que había de vacún de leite antes de entrar na Unión Europea, debe haber 7.000 agora mesmo, 7.000 e pico, unha cousa así, non? E con problemas. E aparte 7.000 que probablemente queden en bastantes menos se é que non desaparece por completo, non? O cual sí que nos debera facer reflexionar sobre realmente cal é o papel que se nos está deixando a Galiza na Unión Europea desde o punto de vista agrario, entendendo o punto de vista agrario, quer dizer, a ruralidade é moito máis que... xa me estou metendo no outro fregado, non? A ruralidade é moito máis que simplemente a cuestión productiva, a cuestión agraria, non? É unha cuestión vital tamén, non? Ás veces tamén, e outra reflexión que tamén deberemos facer, non? Cando alguén volve ao campo, non vai só buscando unha expectativa laboral, vai buscando en moitos casos unha maneira de vivir distinta, non? Co cual os conceptos son distintos, a rendibilidade xa se mide de outra maneira, xa non estás falando só de rendibilidade económica, buscas unha rendibilidade persoal, toda a rendibilidade social, co cual, bueno, é un pouco máis complexo que todo iso, non? Vamos a ver se vamos acelerando un pouquiño o ritmo. Interesábame, Jesús, falar da cuestión da transformación, que non sei se foi David quen a sacou. Ahora que falamos do sector leiteiro, a mí pareceme increíble como un país como Galicia, que produce tantos litros de leite ao ano excedentarios, non teña un sector de transformación, por exemplo, unha carta de queixos que ensinarlle a calquera persoa que veña de fora e dicir, aquí temos 20 queixos galegos, non? Como teñen os franceses ou suizos. E outra cuestión é a ordenación do territorio. Como está o territorio ordenado? As dúas cousas que me plantexan dan para rato, para falar. Esta cuestión, non? Esta cuestión. Pero, bueno, xa que saliu o tema do leite colateralmente, eu non é un tema que domino pouco, pero aínda que domino pouco, hai veces que me gusta dar algunha opinión sobre o sector, non? Si, o que dixo Gabriel, eu teu nome, non? De que o sector rural galego estuvo baseado no leite, é certo. A día de hoxe eu creo que é certo para mal. E ao mellor é un pouco fastidiado dicir isto, pero os 30 anos aproximadamente que levamos dentro da Unión Europea
foron 30 anos nos que as administracións, e concretamente a de Galicia, se volcou solo co sector leiteiro. Os demais sectores prácticamente quedamos no olvido. Tú que falabas antes da horta e da froita, que che vou a dicir, non hai ningún proxecto en Galicia posto en marcha pola administración pública nos últimos 30 anos pa a horta e pa a froita. É absolutamente penoso. É absolutamente penoso que na Xunta non houbera ningún proxecto potente para un sector como a horta e a froita. E máis, a pouca froita que había en Galicia, algunha plantación de maceiras que había e tal, prácticamente desapareceron. Hai un pouco de recuperación da castaña, coa posta en marcha da denominación de calidad, pero mínima e con moito camiño que andar, pero as outras producións prácticamente de froita se perderon. A horta, pois salvo algunha iniciativa de algunha cooperativa na zona dos Salnés, tal, e algunha, pois, ahora nos entornos das ciudades, porque tes un mercado próximo, pero o resto prácticamente se perdeu. Se perdeu porque no campo un dos problemas que tamén se bota en falta é o liderazgo. O agricultor moitas veces é, en Galicia quizá máis, moi individualista, moi da súa casa. E hai veces que é necesario proxectos de certa envergadura, de certo liderazgo, e nalgúns dos sectores en Galicia onde hai algunha cooperativa forte nesos ámbitos, pois sí que se chegan a proxectos dese tipo, pero noutros non. Entonces eu creo que a horta e a froita nunca tiveron ese tipo de liderazgo e se quedaron unhas opcións simbólicas e despois desde as autoridades públicas, desde os entes públicos, realmente non houve unha aposta por eles. E como estou falando da horta e da froita, non quero esquivar de falar da carne de vacún, porque o que máis me toca e é un pouco que o representa aquí. Pois a carne de vacún, sinceramente, tampouco hai grandes proxectos das administracións públicas. A carne de vacún en Galicia existiu antes que o leite. O sea, Galicia foi históricamente produtora de carne. Galicia vendía, xa se exportaba gando vivo a Inglaterra na época da Revolución Industrial Inglesa, xa se embarcaban daquela iba o gando vivo, xa se embarcaban aquí nos portos galegos ferris para Inglaterra con gando vivo. Despois, na época da Guerra Civil e da posguerra, marchaban os tenreiros en tren para as grandes ciudades españolas, o sea que Galicia históricamente foi produtora de carne. Ni se mataban aquí. Non porque non había industria transformadora aquí, e sobre todo había un problema. O frío ainda, por exemplo, na época da Revolución Industrial non estaba descoberto o frío. Entonces, por eso había que matar en destino, que senón a carne, cando chegaba alá, pois estaba estropeada. Non, é así, pero o frío, os congeladores, o xeo, é reciente, non? Creo que hai un libro de Gabriel García Márquez, un conto sobre o xeo, creo, non? Bueno, é reciente, é un escrito reciente. Entonces, o xeo nas aldeas, eu recordo nas aldeas, na miña hai algunha, en zonas altas había o que chamaban unhas neveiras. Os antigos gardaban a neve dentro dunhas pías de pedra para que se lle aguantara hasta o mes de abril ou maio prensada, e tapábana con as lousas, pero eso é relativamente reciente. Entón, claro, cando estamos falando de vender carne, pois agora todos damos por suposto que a carne vai en camións frigoríficos e todo eso, claro, efectivamente é así, non? Pero fai 100 anos o gando iba vivo, e incluso na posguerra, nos anos 40 e 50, os xatos iban vivos. Os primeiros matadoiros grandes en Galicia, a Frisa en Lugo, despois Frigolouro en Ourense, Conchado en Coruña, son dos anos 50, 60, o sea, relativamente recentes, o sea, que estamos falando dunha transformación dunha industria moi recente. Entonces, na carne, realmente, Galicia foi históricamente produtora de carne e de repente pasou a ser produtora de leite, e o leite copou todo e a carne quedou un pouco arrinconada. Gracias a Dios a carne seguiu subsistindo porque hai unhas zonas en Galicia que son as zonas do interior, normalmente as zonas de montaña, as zonas peores xeográficamente, donde o leite tiña as súas limitacións. E aí subsistiu a carne,
E despois, coa reconversión do sector leiteiro, pois acabaron as vacas de carne tamén baixando os vales e digamos que colonizando zonas que eran leiteiras. Eso vese na Terra Chá, vese na zona de Sarria, vese en zonas de Coruña, son realidades. Eu podo dicir aquí que, por exemplo, fai 15 ou 20 anos, pois na Fonsagrada había 450 explotacións de ternera gallega e en Vilalba 200. En este momento hai 400 en Fonsagrada, máis ou menos está estabilizado, con dificultades por o envellecemento da población, pero en Vilalba hai outras 400, o sea, duplicouse o número de explotacións. Eso quere dicir que hai unha reconversión sectorial do leite hacia a carne, porque a carne estuvo aí. Pero proxectos dunha certa envergadura da carne está a Asociación de Criadores das Razas, fundamentalmente a Cruga, a da Rubia Galega, despois tamén a das zonas das razas de Ourense, as morenas do noroeste, con Boaga, son razas en perigo de extinción, e ternera gallega, e esos son un pouquiño as iniciativas que houve no sector da carne. E despois, fora deso, están as producións intensivas, lóxicamente con unha cooperativa moi importante como é Coren, que apostou por o tema do polo, do ovo, do porcino, con algunha outra por Galicia, pero realmente o sector agrario, se te sales de aí, todo acaba no sector leiteiro. E o sector leiteiro é un sector que non se consolidou. E non se consolidou porque non se plantexou ben desde o principio e eu creo que a excesiva tutela da administración foi negativa. Negativa, porque eu son dos que digo que a rendibilidade debe ir por diante da subvención. A subvención é importante como apoio, pero nunca ten que ser o objetivo principal en ninguna produción, porque senón no momento que cambia a situación das subvencións, cambia a situación sectorial. E o leite está aí continuamente en función de como andan as subvencións, de como andan os apoios, un pouco está ben, outro pouco está mal, hai momentos en que ganan cartos, compran tractores impresionantes, outro momento perden e teñen que cerrar, é unha locura o do leite, e lóxicamente condiciona todo o sector en Galicia, condiciona todas as políticas de actuación da administración autonómica e o sector non está contento. Entón, eu creo que peor que eso non hai nada. Concretando, o tema da transformación. O tema da transformación é fundamental transformar no noso territorio. Nós, como indicación xeográfica protexida, xa apostamos por eso, por obriga, xa que os terreiros teñen que ser nacidos, criados e sacrificados en Galicia. O sea, teñen que sacrificarse en industrias cárnicas e teñen que despezarse en industrias cárnicas galegas. Senón non é ternera gallega, non leva o seo de ternera gallega. Nós non permitimos o despece fora de Galicia. Só se permite fora de Galicia o fileteado en punto de venta, pero hasta o despece ten que ser aquí para que quede o máximo de valor engadido aquí. E poder vender o produto... E eu creo que eso ten que ser clave en todos os sectores. Vos estades coa transformación ou tentando facer transformación en Castaña tamén? Nos temos o proxecto que comezamos de recuperación de soutos, todo de forma manual, entre os 10 socios que somos, sábados e domingos, que, bueno, tamén é algo a ter en conta, todos temos o noso traballo. Bueno, agora estamos co proxecto de transformación que ten que estar rematado antes de finais de setembro. E cara onde podes dedicar a transformación da Castaña? Agora mesmo o que vamos a facer é, a parte de vender en fresco, que non é transformación, temos unha liña de secado para secar a castaña e vender o purgazo de toda a vida para que chega a xente o pode cocer e pois temos outra liña para fariña, sin deixar de lado un pequeno obradoiro que temos para poder sacar tamén algunha liña de doces, etcétera, etcétera. Marroclaseu... Efectivamente, algo así. Quería, mira, nombrou Jesús o tema dos problemas das subvencións, que moitas veces tiña que verse a rentabilidade por diante antes de dar os cartos, creo que foi en febreiro de 2013. Fai 2 anos máis ou menos, a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galiza sacou unha liña de axudas para unha plantación nova de castiñeiro. Cando nos entramos, é unha boa nova, unha zona productora por excelencia como é o Concello de Manzaneda, que poderamos empezar a plantar máis castiñeiro, hasta que vimos a orde, nos exixía mínimo unha hectárea en Coto Redondo, algo que ali é impensable por o minifundismo que hai, que creemos que é importantísimo, ese minifundismo culturalmente se pode dar un valor engadido ao produto que saques de aí. E depois outro dos parámetros que exixía era mínimo un 15% dependente. Manzaneda é imposible de collelo en ningún lado.
E, curiosamente, da lei de 2 meses, saliu en todos os xornais como Coren se beneficiou desas subvencións plantando 20 hectáreas de castiñeiros para cebar porco. É importante o apoio á grande empresa. Coren, o volumen que ten de traballadores, ten méritos para telo, pero creo que a base capital que ten non necesita dunha axuda agora mesmo autonómica para darlles a gran empresa. Creo que teñen que ser as empresas pequenas e os emprendedores os que leven esas axudas. E pois unha pregunta que xa estuvemos falando bastante del, pero creo que non demos no clavo, estábamos falando das políticas de leite erróneas que bota agora. As políticas forestais da época Fraga, co tema do eucaliptus e todo, iso que temos aquí unha asociación que lle está dando solución a ese problema, non? Pero toda a gandería en extensivo que había nesas zonas onde despois se plantaron os eucaliptus non axudou moito a despoblación dos povos. Che vou dicir, as políticas forestais foron tan negativas para Galicia, non só por eso, senón porque o problema foi que se incentivou a reforestación de terras agrarias. Ese, para min, é o error capital. E se está facendo hoxe tamén. Sí, se facendo. Entón, o error capital non é a reforestación. O error capital é a reforestación de terras agrarias. Xente que se lle subvencionaron plantacións forestais cando facía a plantación forestal nunha terra agraria, fose de cultivo ou de pradeira. Pero ese titular tiña montes e ermos, sin árboles. Hombre, eu creo que se un titular ten monte que se pode forestar, e ten terras agrarias, sean pradeiras ou sean de cultivo, hombre, primeiro que reforeste o que xa é monte. O que xa é monte. E isto ven un pouco a conta dunha pregunta que me dicías antes, que é a ordenación do territorio. Este outro dos fallos capitales de Galicia, que nadie quixo afrontar nunca. Eu sei que é moi delicado afrontalo, porque é meterse ca propiedade. E a propiedade é sagrada para os galegos, porque custou moito chegar a ela. Entonces, calquera lle cuestiona a propiedade aos galegos, non? Pero si Galicia... As polémicas que se suscitaran que fora aquilo do Banco de Terras, que se nos van a quitar as terras, que si... Pero vamos a ver... E foi do pouco que se fixo, non? Nestes 30 anos de intentar... Ni menos. Vamos a ver, si queremos facer algo, hai que definir un pouco o territorio. E se unha zona é boa pa leite, pois o que non ten sentido é plantar eucaliptos. Porque hai moitas zonas de Galicia que necesitando terra para producir, acabaron forestadas. Eso non pode ser. Imos con César, que me parece que nos traías un vídeo, a ver se podemos ir vendo como traballades na túa explotación, nos vas contando un pouquiño tamén. Bueno, o vídeo é un exemplo do que falaba antes, non? De recuperar a tradición e aplicarlle os conhecimentos e as tecnoloxías que temos hoxe. Este é un sistema de pastoreo para o porco celta, pero se podría adaptar a outros animales. É un sistema de pastoreo por reflexo condicionado. En vez de facer grandes peches perimetrais nos montes, o que se fai é un curro de uns 1000 metros ou 2000 metros, depende do número de animales. Entón, en ese curro pequeno pasan 15 días pechados, teñen comida e auga, pasan 15 días pechados, aprendendo que despois... Aí está sonando, non? Alarma. Claro, despois de un sinal acústico, cae a comida. Entón, despois, todas as mañáns, o sistema automático ábrese unha porta, van a rozar no monte todo o día por aí, pero, como están condicionados por ese efecto, a tardiña recóllense desta maneira. E iso é basicamente do que se trata, é un sistema moi interesante, permite non ir ao monte a mellor en 15 días, bueno, hai que ir porque hai que chamalos con algo, hai que ter un efecto chamada que se fai con unha mezcla de cereales que formulamos nós, pero hai que repoñer os hilos e hai que ver se falla unha máquina, pero bueno, incluso ahora o temos con cámaras de vídeo que vemos desde o propio móvil para controlar os animales en todo momento. E, bueno, este tipo de iniciativas creo que poden axudar e son alternativas
para facer máis fácil a volta ao rural e o traballo no rural, e sobre todo porque, eu decía antes mirando para o monte, porque se a xente e os animales van ao monte cuídase solo, o monte non vai arder, porque os propios... Tras ano acabamos debatendo sempre, por que arde o monte? Claro, pero hai que ter... Antes traballábase, ahora non. Se cadra non é todo iso, pero... Está aí abandonado, esperando polo lume, os únicos que lle falan ao monte son o lume e os cortadores de madeira. Pero ese monte pode dar máis cousas, e ao dar máis cousas vai estar máis vixiado e dá máis vida. O gando foi, a gandería foi o mellor axente de control do monte históricamente. As 5.000 hectáreas que temos de base territorial ecolóxica non ardeu unha sola hectárea desde que existimos. Eu quixera, volvendo a recuperar a idea que dicía antes Beiras da utopía, non? Gustaríame a nivel semántico, porque aquí todos falamos de explotacións. A nova figura do agricultor e do gandeiro ten que ser un cuidador, un xardiñeiro da natureza, non un explotador. Na teoría neoliberal do crecimento continuo é unha falacia. A Revolución Verde, que aconteceu fai 100 anos, iba a erradicar a fame do mundo. Eso foi unha mentira grandiosa. O que sí conseguiu é unha gran contaminación, un gran deterioro da nosa nai terra, non? Entonces, somos, en unha visión holística, somos un grau de unha playa de area, non? E aí é todo o mundo, non somos Galicia. Pero como non cambiemos as conciencias e fagamos outro tipo, porque o sector primario é fundamental e contamina e emite CO2, formaldehído, metano e outras lindezas á atmósfera. Como non seamos conscientes, entón teñamos un proceso de reaprendizaje, non? Ou de desaprender o aprendido e fagamos as cousas de outra maneira, que futuro llevamos a deixar aos nosos descendentes, fillos, netos? Como mínimo, hai unha, digamos, obrigación moral do que recibimos dun xeito de xalo igual ou millor. E estamos cascando todo. Entonces, a nivel de gandería en Galicia, é fundamental ter unha certa soberanía alimentaria. A min non me consuela pa nada un mundo globalizado e a economía globalizada, que dá uns bandazos terribles. Que pode ocurrir mañá ou pasado cando estamos perdendo a nosa esencia? As nosas razas, a leite, a carne e 20.000 cousas. Que vamos ao supermercado, al campo a comprar que ali está enlatado? No, se fóramos nas nosas administracións, os nosos pensadores foran consecuentes e intelixentes, apostarían por manter unha serie mínima de produción alimentaria para os xente por o que poida vir, non? E, sobre todo, cambiar o rol. Xa pasou o industrial, estamos nunha era post-industrial, já hai que acometer, digamos, as relacións ca natureza dunha maneira ben diferente. Senón, isto non aguanta 200 anos máis. Evidente. Gabriel, veña, vamos pechando xa. Aí se deu unha das chaves precisamente do motivo que nos trae hoxe aquí, non? Que é o conceito da soberanía alimentaria, non? Efectivamente, cando falamos de soberanía moitas veces parece que é un conceito vacío, non? A xente non lle topa sentido, pero cando concretamos en cuestións como nesta, como no tema da alimentación, non? É cando cobra sentido realmente, non? É un pobo que non é quen de definir como se quere alimentar, realmente é un pobo moi pobre e un pobo que vai estar supeditado e vai estar a expensas dos dictados do mercado, das transnacionais, dos tal, non? Entón, aí onde, efectivamente, onde nós estamos un pouco contra a parede, aí onde nós estamos condicionados e onde nós temos que buscar fórmulas, tanto desas nosas hortas, desas nosas granxas, non desas nosas explotacións. Eu coincido contigo, gustoume moito a tua puntualización, porque é unha cousa no que eu ás veces tamén insisto moito cos compañeros e as compañeras, non? Efectivamente, hai moito detrás diso, non é solamente unha cuestión semántica, non é unha cuestión filosófica, ademais, non? Pero é fundamental que efectivamente sexamos quen de definirnos como pobo como nos queremos alimentar. E aí é donde nós temos o noso papel tamén. E aí é o que nos pode dar a nosa capacidade
como xente que habitamos o medio rural, como xente que estamos producindo alimentos e tal, a continuar adiante e a caixa máis xente que se incorpora a isto, non? E aparte entendendo a soberanía como iso, non? Como unha cuestión fundamental, como un dereito fundamental que temos a definirnos, non tanto en clave como se utiliza algunhas veces, como, bueno, que é un pouco incluso, digamos, como se utiliza, non entendendo a soberanía como unha autarquía, non entendo a soberanía como moitas veces a xente o interpreta, o que quería decir. Como non comunicarse cos demais. Efectivamente, como decir, bueno, pechamos as alfándegas e comemos o que producimos aquí e non traemos nada de fora, non. E se non chove, pois non podemos beber. Definamos que é o que queremos producir, como queremos producir, que é o que queremos consumir, que é o que podemos exportar. E definamos, efectivamente, o modelo de agricultura que queremos. Xa para rematar, porque estamos forísima de tempo, vou vos investir do poder de ser por un día presidente da Xunta de Galicia e pido vos cal sería a vosa primeira medida en materia rural ou en materia agrogandeira. Disparade. Presidente, empeza tú. Vamos a ver, eu proporía fundamentalmente catro ideas básicas que, bueno, conlevarían a moitas liñas despois. Ti serías cun plan, entón, o primeiro día? Bueno, vamos a ver, eu creo que para recuperar un pouco o rural ten que ser un plan moi ambicioso. Non chega con medias tintas nin con medianías, ten que ser un plan moi ambicioso. E eu basearío en 4 patas, fundamentalmente, non? A mellor fan falta máis, pero por lo menos 4. Por un lado, ten que haber medidas de discriminación positiva a favor dos agricultores, e non só dos agricultores, da xente que viva no rural. Medidas de discriminación positiva a nivel de impostos, a nivel de licencias, a nivel de permisos, a nivel de comunicacións, a nivel de acceso a novas tecnoloxías, bueno, discriminación positiva. Hai que darlle preferencia a esa habitante, a esa persoa, a esa familia que normalmente todas estas cuestións as ten un pouco máis lexos e entonces pois moitas veces estamos entre o home e a muller facendo discriminación positiva a favor da muller, pois eu aquí pediría discriminación positiva a favor dos agricultores e da xente do rural. En segundo lugar, hai que seguir afondando na profesionalización do rural, fundamentalmente dos agricultores, desde o punto de vista da súa formación productiva, desde o punto de vista de como conseguir mellorar a comercialización. Vale, sí. E despois, bueno, a profesionalización. A terceira idea é fomentar o liderazgo. Ten que haber proxectos de liderazgo que deben contar co apoio das administracións públicas, pero que, sobre todo, teñen que estar analizados de que sean proxectos empresariais sólidos, non só pendentes de papá a administración. E, en último lugar, a cuarta pata para min sería fomentar, incrementar, conseguir unha maior autoestima dos propios habitantes do rural e fundamentalmente dos agricultores. Discriminación positiva, profesionalización, fomento do liderazgo e autoestima do agricultor e do habitante do rural. Bueno, pois esas son as 4 medidas de Jesús. David. Concordo como na primeira cada discriminación positiva en impostos, creo que é un dos piares para que a xente volte ao agro. Un novo plan de ordenación do territorio apoiando aos pequenos produtores que se queren establecer en zonas rurais, e a que é básica, creo que é a defensa, a ultranza dos servizos básicos elementais dentro do medio rural, idénticos ás grandes cidades. Sanidade, educación... Efectivamente, iso ten que ser inamovible, senón a xente non vai ir. Eu incluso tiña aquí anotado... Un quinto. Non, estaría dentro da autoestima, pero tiña aquí anotado a posibilidade de definir o que é unha renta rural mínima, xa que tanto se fala de mínimos. Ui, agora se estás abrindo un debate... Pero eso queda para outro día. Isto vai ter que quedar para outro día, porque... A túa medida, 2, 3... Eu vou reducir muitísimo o axioma revolucionario, a terra pa que na traballa. Eso non implica quitarlle a propiedade a naide. Hai fórmulas xurídicas para poder ordenar e non é de recibo caixa un montón de terra abandonada, que non sabe nin quen é, algúns en Sudamérica por aí, e que non este a disposición dos produtores para que poidan facer unidades productivas ou gandeirías rendibles. Eso é fundamental. E despois, se nós facemos unha laboura trascendente para a sociedade, non? Ten que haber
un salario social. Nos, a retribución que recibimos vía subvencións que se chaman é o xustiprecio necesario por a labor trascendente que facemos pa as augas, pa a terra, pa a atmósfera, pa a saúde dos nosos consumidores e dije, nada máis. Unha renta rural mínima. Sí, señor. O salario social o chavalleque, sei igual. A túa medida? Sí, señor. Xa son moitas medidas, como se tomara algunha delas xa... Para mí que é básico o tema do terreno mudar. O da renta rural mínima nace... Sí, señor. Eu creo que, por aportar unha máis a que les dixeron, eu creo que o primeiro punto onde tería que axudar a administración e centrarse é na comercialización de produtos de producións pequenas. Isto é moi largo de contar, porque no do leite tamén teríamos que entrar no concepto de base territorial e os problemas que iso conleva neste país. Pero eu penso que se a administración se comprometera a tutelar os proxectos de comercialización e os de expansión fora do territorio español, xa faría moito. A administración e a iniciativa privada. Sí, pero... Nós, por volumen que temos, non podemos ter un matadoiro, non podemos ter unha sala de despiece, pero se temos un acordo con Nova Frixa para poder procesar toda a produción biolóxica que fai a cooperativa e para poder acceder a todo o mercado nacional ou a Alemania ou onde sexa. E fixámoslo nós, sin axuda da administración, non lle podemos pedir toda a administración, ten que haber iniciativa privada, ideas claras para darnos a cabo. Perdón un segundo. Me refería a axuda da administración porque tamén non podes estar defendendo uns produtos de calidad e non ter a administración de man para que se controle no fraude, no tema do fraude, por exemplo, porque desde que un produto ten un pouco de éxito xa aparecen 50.000 reproduccións. Aí cumpliría un papel moi importante. Bien, Gabriel, para fechar. Vamos a ver. A mí o curso ten varias cousas que efectivamente axudarían ao retorno da xente rural. Sento conscientes de que xa hai un fenómeno importante de xente que está tanto retornando ao rural como xente que xa non é que retorne, senón que é xente que xa non provén do rural, que é xente que está ou que viña do medio urbano e que ven precisamente na actividade agraria e na volta ao rural pois esa oportunidade vital, máis alá da estreitamente laboral. Pero como se pode apoiar isto, como se pode axudar isto? Unha cousa fundamental, efectivamente, o ordenamento do territorio, o acceso á terra. Pero non esquezamos tamén que, aparte do acceso á terra, é importante o acceso á vivenda. Na Galiza está sendo un fenómeno de abandono do rural que está levando a que moitas aldeas xa están abandonadas, de que algunhas quedan apenas 2, 4, 6 habitantes e que se quedan un prazo de 8 ou 10 anos, pois que fiquen tamén abandonadas. Entón, aí sí que se deben de buscar liñas, ou medidas políticas, accións políticas encaminadas precisamente a iso, a que as casas non caian a pedazos, a que non caian as casas. Porque hai xente abondo que estaría disposta a iniciar unha nova actividade vital no rural en unhas condicións, por exemplo, que lle garanten ese acceso á vivenda. Xa o dicía Rousseau no siglo de ouro francés, la felicidad consiste en la vuelta a la naturaleza. E despois hai outra cuestión tamén, non? Con esa cita imos pechar, Gabriel. Claro. Porque veme perfecta para pechar o programa de hoxe. José Luis Bar, Jesús González, David Rodríguez, César Pérez, Gabriel López, moitas gracias aos 5 por estar aquí. O tempo é escaso para debatir un problema de tanto calado, non? Para chegar a solucións. Consumindo todo ben. Pero ofrecémonos a participar outro día, a vosa disposición. Pois tempo haberá, que aquí nos interesa discutir estas cuestións. Moitas gracias aos 5, isto foi o que deu de sí, o Fiando a Agulla de hoxe, venres. Con isto rematamos a semana, a programación, están pasando indas créditos por aí por debaixo, e con isto, cos créditos xa pasados, despedímonos. E venres, tede unha boa noite, un bo fin de semana.